Moi boas a todas as persoas que hoxe estades escoitando este podcast. Un capítulo máis, aquí estamos e hoxe estou moi ben acompañada por Leti, máis coñecida como Leti da Taberna. Que tal, Leti? Moi ben, moi bons días, un placer estar aquí contigo. Bueno, pois vamos comezar dentro cabeceira. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez. Que tal, Leti? Ben, e ti? Por que estamos hoxe aquí? Estamos aquí reunidas. Estamos aquí reunidas. Debo dicir unha cousa que me resultou bastante curiosa, que é que así en carne e hueso, ti e máis eu vímonos no Canteira Fest, Sí? despois de moitos anos, porque había centos de miles de anos que 11 anos. Ostra, mía, e levas o cálculo, Máis ou son menos. un desastre. Fai 11 anos que te O coñecín. sea, eu coñecíate antes do, o sea, é como isto de antes de Cristo, despois de Cristo, Sí. pois eu coñecíate antes de que saltaras a fama por todo. Eu a ti tamén. Antes de ser MJ Pérez e Leti da Taberna, que Antes éramos de ser- María e Leticia tocando nun instituto. Antes de ser a influencer galega e a Shakira galega, aqueles sin, daquela sin mover a cadera, pero xa nos coñecía. Oiche, se non movo a cadera porque estou atada a unha guitarra. eu Se non porque me tes movía. sentada nunha silla, que se non... Eu movía mal, pero movía, que é o importante. Ainda hai alguén que me di, por aí hai xente que me di, bailas moi ben, eu non tes nin idea de baile. O rollo é que coñecíamonos antes do noso salto ao estrellato, no Sí. seu caso, En ambos. ao estrellamiento no meu. No. Entón, A farandulería. para que vexades que isto non é tráfico de influencias, porque claro, o meu primeiro capítulo de podcast foi con Pablo Meixe, entón dixeron, ala, outro rollo de podcast con famosos. Bueno, hai xente que é máis famosa que a outra, pero para min, eu só le chamo xente interesante aquí. É broma, é broma. A ver, quero dicir que, bueno, non me vou meter en xardís. O rollo é que, curiosamente, despois de tantos anos en vernos, cando nos vemos, disme ti, tía, sí, quero ir ao podcast. Eu, hostia, non tiña eu pensado nesto, tío, pero é verdad, que guai. Sí. E aquí estamos. Pero vamos contar como nos coñecimos ou non? Sí, pero fíome máis de ti que de min, porque non, eu só me lembro unha cousa, que é que me caeras moi ben, que me partira o cu contigo, que fácil que decía, é ahora "Uah, decir que eso". tía tan cachonda". Eu só teño ese recordo de que canto me rin contigo e despois tempo máis seguíamonos nas redes e cando empezaches a facer vídeos, Sí. a min, a verdad, é que non me sorprendeu en absoluto o rollo, porque eu vía a persona que eu tiña coñecido aí, pois, sendo ela mesma, e cando Claro, vin que non che- hai nin trampa nin Claro, cartón, isto é todo. entón, quero dicir, cero sorpresas de jaja, que gracia me fai, como mola o que di, cero sorpresas. Que pasa? Que sí que, cando empecé a ver que medrabas en audiencia e aceptación do público así, dixen eu, pois mira, non me extraña nada. Porque, Bueno, sabes, o sea, é dicir, isto sona tal, digo, cero sorpresas, pero pa ben, non cero sorpresas pa mal, sabes? De, non me sorprende en absoluto que esta rapaza faja este contido e teña éxito, xa está. A mí tampouco me sorprende que te acabaras dedicando ao que te dedicas porque... Bueno, mira, vou contar como nos coñecimos, vale? Sí, contamo porque así recordo como foi. Fai uns 11 anos, eu creo que 11, 10 parecenme poucos, pero 12 xa me parecen abondo. Sí, porque eu levo 10 anos de carreira en sí, entón non todo coincide no tempo. Sí, 12 parecenme moitos. Digo por onde vivía eu naquel Sí. entonces, levaba pouquiño tempo vivindo en Santiago, etc. Chamárannos do Centro de Formación Profesional Lamas de Abade por separado, por contactos diferentes, para ir a impartir un obradoiro, bueno, unha clase de musicoterapia, que era música para... cumbia para curar as penas. Sí. Era musicoterapia para xente que estaba formando en auxiliar de enfermería. Entón, bueno, unha das estudantes dese ciclo era amiga miña, minto dúas, e contactaranme para ir a tocar a pandeireta, porque eu son pandeireteira desde sempre. Entón chamei a unha amiga miña, Ángela, que veu comigo, e dixenlle, veña, vamos a tocar a pandeireta ao Lamas de Abade, veña, imos.
E ali coñecinte a ti, que estabas tocando a guitarra con Iván de Super 8. Dios, que tiempos aquellos. Que ti ainda non eras, quero dicir, non eras MJ Pérez, de feito, o único que había de ti na rede era un vídeo que gravara desos dous aí en acústico, que non sei se era unha cover, se era creación propia, eso sí que xa non me lembro. O rollo é que vos tocarades a guitarra e voz ali en bragas, literal, bueno, literal no. Claro, en acústico total e nós tocáramos ali a xota de Xirarga ca pandeireta. Ostras, tío. E cando rematáramos, pois fóramos tomar algo á cafetería do instituto. Eu lembro que te coñecín así e que me emocionaron un montón escoitarte en acústico así na aula. E cando dixeche, pois teño pensado un proxecto e tal, dixen, isto vai ir ben. Dios, é que, mira, vou dicir unha cousa que é medio jajá, medio drama, sabes? Como se di, bueno, sí, comedia drama, que é Traxicomedia, non? Traxicomedia, ves como está. Podedes ver como é o estado actual do meu cerebro, vale? Entón, porque non só ti, senón que levo un tempiño encontrándome con xente ou xente que estou no meu día a día que me fai así memorias do pasado de cousas que son bonitas, que cando mas decides eu lembroas, pero que a priori non as lembro. Entón, claro, eu por un lado digo, mira, é que como o disco duro é limitado e non hai carto para comprar tanto disco duro, que vas borrando cousas e tal. Pero por outro lado, ás veces tamén fago a reflexión de que, a ver, eu veño de pasar ahora levo un tempiño mellor, pero veño de pasar por un pozo, sabes? Por un pozo de moi tentada a mandar todo a freír espárragos, sabes? De deixalo e así. Entón, claro, parte de sair dese pozo ben dado a que eu me dixen a min mesma, lembra por que comezaches con isto. Iso é o máis importante. Porque esquecín iso completamente. Porque ás veces, cando te metes neste rollo, empezas a profesionalizar, empezas a ver como funcionan cousas e tal. Por un lado, a ilusión vaise esfumando e vai incrementando pois unha serie de movidas que algunhas son boas, pero outras moitas son malas e moi chungas. E é moi fácil distraerse do obxectivo principal, que é por que estou aquí, por que fixen estas escollas na miña vida en vez de outras moitas, que a xente poderá escoitar no seguinte capítulo que sairá, porque ás veces, o sea, ahora estou en modo de gravar moito, entón vou gravar cousas desordenadas. O sea, que isto pode sair no Feliz 2024. No, isto vai salir ainda no 2023, pero o capítulo seguinte foi grabado antes que a ti, para que xente sepa iso. Entón falamos moito de audiovisual, que eu estudio audiovisuais, sí. E eu nun momento dado digo, se tivera escollido aquel camiño nese momento en vez de este, sabes, eu hai camiños que escollín a nivel profesional en función do meu proxecto musical. É que isto é así, a vida son escollas, non se pode ter todo. Arriscar. De todas formas, eu penso que é importante saber de onde vimos, pero deixarse fluir máis. Non quero vir ahora aquí con esta mentalidade happy flower de hai que fluir, hai que... No, a ver, hai que tamén poñer un objetivo, hai que comer, hai que sobrevivir, e moitas veces frustrámonos e tal. Pero hai que intentar fluir e disfrutar do momento. Digo eu que non o fago. Escoitar é que teño a sempre intuición. a impostora petándome na portiña. Sí. Pero moitas veces teño que entrar a ver imaxes de cousas que puiden facer sendo Leti da Taberna, o sea, Leti da Taberna fun sempre, pero dende que son creadora de contido, beliscarme ou pellizcarme, decir, sí, que eras tía que estabas aí, en plan, disfruta diso, porque moitas veces tamén eu creo que vivimos nunha voráxine que se nos esquece saborear as cousas no momento. Ti mira ata que punto que eu cheguei a un momento no que tiña noxo e vergonza de todo o que eu tiña feito. Porque estaba vendo as cousas dende un prisma completamente equivocado e agora xa volvín ao punto do que espero e cruzo os dedos non debería sair nunca, que é aprender a ver as cousas dentro do contexto que son e con esa ternura que son, é dicir, eu non podo mirar o meu primeiro disco co prisma e coa exigencia e ca mentalidade que eu poida ter agora, porque a bagaxe, a aprendizaxe, a experiencia que eu teño agora non ten nada que ver. Eu nese momento, eu era unha rapaza que non tiña nin idea de nada, só quería cantar, só quería compartir esas cancións incluso cos amigos, non pretendía nin subirme a un escenario, entón ti faz as cousas en torno ao momento no que che toca. Pero eu creo que aí está o éxito. Bueno, é que non me gusta moito a palabra éxito, pero sí que o de chegar a cumplir certos obxectivos, a min tamén me pasou
pasou por non poñerme metas, é dicir, polo que estamos falando de fluir. E despois o de non recoñecerte en traballos pasados, eu penso que forma parte da evolución. É dicir, Sí. María evolucionou e cando ti comezaste a facer eso, ti nese momento facíalo con toda a tua pasión, con todo o teu corazón e con todo o teu saber facer. A partir de aí fuches evolucionando e vaste reconvertendo noutra cousa, pero eu creo que non deberías perder a esencia. Bueno, creo, son o que aquí. Veño aquí a darlle chego ao teu podcast a darche consellos de fondo destas así, zen, O que deberías facer era... podíamos abrir un consultorio. Bueno, xa se está empezando a activar. Estou empezando xa a salir a miña, sabes, o meu lado malévolo de empezar a tía, montamos un consultorio, a xente que nos mande... Non valoramos unha mierda o que facemos, pero non paramos de ter novos proxectos. Pero... Ollo, unha cousa, porque xa ti, palabra éxito non me gusta. A palabra éxito está maravillosa. O problema da palabra éxito é toda a distorsión que ten a nivel social, a nivel cognitivo, sabes? Eso dá moita chicha. Claro, porque que o éxito, mira, éxito en portugués, o igual que en francés. Bueno, aquí ya me estoy poniendo yo la cumbiera intelectual. A ver, que xa sei que levas unhas clases de Duolingo. Sácala que llevas dentro. Sácala que llevas dentro. Todas esas gemas teñen que aflorar por algún lado. O portugués. Isto é, en realidad non teño puta idea de nada. En búho ten que salir por algún lado. O sea, que é como o rollo de, en realidad non teño puta idea de nada, pero para dúas cousas que sei, vou facer como a que teño idea de moito. No, pero mira, éxito en portugués dice suceso. En francés é tamén suceso ou algo así. Bueno, perdónenme, pero en portugués dice o sea, suceso. Vamos a ver, estás pasando leccións de Duolingo invertindo aí non sei se pasta para coller a suceso, sacar ya ao final e decir, ala, estou falando francés. Acabo, se finí. A tomar... E que intelectual estou quedando. Pero bueno, o objetivo é, o sea, que a onde vou eu para contextualizar isto? Por que digo eu isto? Porque hai unha canción de A Garota Now que eu recomendo moitísimo, que é unha cantora portuguesa que lo está petando, o sea, lo está petando. Non o dijo, é que ás veces estás que decir lo está petando para que a xente diga, si lo está petando la voy a escuchar, si no la voy a escuchar. Bueno, é unha... Deixémolo en que está tendo moitos sucesos. É unha persoa que eu xa levo recomendando antes de que lo petara, vale? Pero a vida está o sea, ás veces a vida recompensa e lo petas, como nos vale? pasou a nós, por exemplo. Eu petei da cabeza petei, sabes? Do resto non. Vamos a intentar sair daqui que a cabeza despetada. Pero o rollo é que ten unha canción na que está todo o rato, fala como nun eu, que fala como dun... Eu identifico como un chaval ou unha chavala que está como un rollo que quere sair da casa e que quere aspirar a ter algo mellor, un futuro mellor, e así. Entón está como todo o rato de cando eu tiver diñeiro, vou facer non sei que, cando eu non sei que, e ao final de todo fai como unha reflexión que di así como si você quer ter suceso, se ti queres ter éxito, suceso é ter mamãe e suceso é ter nai, sabes? E dicho unha persoa que perdeu a súa nai de nova e que o pasou moi mal. Pois non foi un camiño de rosas e eu prefiro verme en exemplos de xente real, sinceramente, donde aí me vai o corazón e conecto antes que joder, tamén é válido e tamén teño así referentes, non? De xente que, sabes, pues todo maravilloso, sabes? Tú eres maravillosa, todo es maravilloso, todo te sienta maravilloso, tu carrera foi maravillosa. A ver, tamén, o sea, é dicir, tamén ten o seu camiño, pero eso de vender que éxito está relacionado a que todo vaya ben, para min éxito é saltar obstáculos. En ese caso son moi éxitos. No, pero sí, evidentemente non creo que porque che vaya ben ou porque consigas os teus obxectivos sin que che coste nada, eso vai a ter menos valor. Claro. Pero sí que é certo que cando che costa algo, cando che costa moito conseguir algo, eu supoño que cando chegas a esa meta ou eso que ti soñache ou imaginache poder conseguilo é como buf. Pero é que despois, como somos inconformistas, bueno, falo por min, despois é como, claro, e ahora que? Claro. Non, e ahora que? Pero, mentras tanto, eu o que estou intentando facer xa digo intentando, porque non sei se vou conseguir, pero é disfrutar do proceso. Sí. Porque a min isto tamén me veu de casualidade, era algo que eu soñaba, pero de outra maneira, porque non existía a ferramenta das redes sociais, desde que era rapaza, pero veume como de casualidade, e ao principio era todo tan de repente, quero decir, pois poder ir á tele ou poder que te chamen para traballar con esta xente ou desvirtualizar a certas persoas ou
que era como, por un lado foi o que sempre quixeche, por outro lado serénate, valórao Claro. e disfruta do proceso e do percorrido. Sí, un pouco, eso é moi sano, sabes? Eu creo que ter sí. tamén cho da madurez, que bueno, que dá É que igual, agora ás tamén veces teño a madurez- 30 e pico claro, anos, e ás mellor veces con a madurez 20. non vai caer, hai xente moi Sí. nova que ten unha mentalidade moi madura e viceversa. Pero onde vou eu? Que eu creo que igual, o sea, tía máis eu, sí que temos aí un punto bastante en común, que é que ao final fomos por derroteros que ningún momento foron obxectivo, que sí que había inquedanzas dentro, como se di, que van moi da man co camiño co que seguimos, é dicir, pois ti igual no teu momento inicial non dicías, eu quero ser creadora de contido, porque que daquela eso non existía, No. sabes, pero sí que tiñas unha creatividade e algo aí dentro que se podía canalizar en algo. Sí. E eu, aínda que estaba a modo de, eu audiovisual, eu son produtora, gústame cantar, pero nunca me vou dedicar a isto porque pa onde vou eu? E a día de hoxe, Xa te estabas poñendo claro, un límite. xa me estaba poñendo un límite Sí. porque tamén che dixo, vale, por un lado está o síndrome da impostora, pero por outro lado era o que eu mamaba, porque eu ao meu redor tiña mensaxes que rollo, só pode dedicarse á música unha persona que non sei que, porque o resto sodes todos uns impostores. Eu pensando, bueno, pois que pensar ahora esta xente cando ve que se sube peña ao escenario e ten moito éxito, directamente xa tirando de karaoke, que esa xente xa ten que estar xa se tivo que tirar pola ventana 20 veces, porque se antes ir tocando a guitarra nos veían como la máxima impostora, imagina agora, sabes, Sí. que as tendencias que hai, dixo, esta xente que iba así con este rollo tan ortodoxo, Xa. eu creo que que eu son a primeira que teño un respeto tremendo, sabes, pero creo que é o que dis ti, de relajarse, open your mind, e cada un ten o seu camiño. O problema non está en que o teu camiño sexa ese e o meu sexa este. O problema está en que creo que a nivel social estamos como moi contaminados, non? Que ás veces, Sí. para que para que se diga o teu proxecto mola, non vai molar ou non en función de que eu escoite ou me mole ou non. Antes vai me molar de si ten máis ou menos aceptación social. É dicir, Sí. e aí onde estamos conectadas, Sí, tía máis eu. sí. Moitas veces pásanos aos artistas de sí, podo programar a fulanito, e o programador entreche no Instagram e di, pero solo ten 4.000 seguidores. No meu caso xoga ao meu favor, pero son consciente de que eso, xoga ao meu favor porque o Instagram é o meu catálogo, non? É de algún xeito, pero sí que é certo que movémonos como por cifras nese aspecto de se ti non tes seguidores ou se non tes repercusión como que xa non eres ninguén, non? Sí. E despois, porque a mí tamén me pasa, estás facendo scroll, non? Bueno, deslizando o dedo para arriba. Estás vendo vídeos ou consumindo contido e apareceche un vídeo que ten X miles de likes, eu creo que o teu subconsciente xa di, se ten tantos miles é porque é bon, entón quedome a velo. É que Se ese é ten o rollo. 12, xa o non. mellor é porque o acaba de subir. Por que non lle estás dando unha oportunidade? Porque ten 12 pensas que non vai ser suficientemente bon? Por que ten máis valor a creación dunha persoa que teña 4.000 seguidores que teña 40.000? Porque ao mellor hai 40.000 engañados. Sí, E falan efectivamente. contra miña no sentido de pero tamén é certo que nos facemos no galego, somos menos persoas, ao mellor as miñas cifras a nivel España ou quero dicir, facendo en castelán ou noutra lingua, pois ao mellor sería ridículo, aquí tamén somos menos persoas, eso. Pero sí que nos guiamos moito por eso. E despois agora, unha cousa para que valores o teu proxecto, que creo que é moi digno de valorar, e ademais da duración no tempo, o que te fagas ti todo. O sea, o de yo me lo guiso, yo me lo como, e pois a duración no tempo, porque vivimos no mundo da inmediatez. Sí. De ya, Sí. eu doume conta, subo un vídeo, non chega ás miñas expectativas ou o que eu esperaba dese vídeo, porque ao mellor é unha idea que está traballada, que non xurde simplemente da ocurrencia rápida. Sí. Despois teño o vídeo de ocurrencia rápida, vexo que funciona xenial, entón claro, ese día funciona moi ben, as cifras aumentan, saenche traballos, contáctache xente. Pasas 3 semanas, no menos o caso vai todo tan rápido, Claro. que pasan 3 semanas que tes unha interacción normal que para unha persoa que non se dedique ás redes sociais é como, eu creo que para calquera rapaza das que coñezo nos institutos cando vou ás charlas é como el objetivo vital de mi vida, entendes? Que ansiedade van É que eso dá pasar. moitísimo que medo. É que te de cuidado Intentamos porque xa... aclarar moito eso porque eu creo que é moi importante, pero o mellor outro día que é como para min raso, porque logo a todo nos acostumbramos. É dicir, Claro. eu acostumbreime a que 10.000 era a leche, agora 10.000 é como menos de eso es fracaso. Si yo te contara en que mis mundo? cifras, Leti. Claro. No, pero Entra no meu é triste moverse todas así. risas. Eu creo que hai que loitar contra eso tamén. Sí, mira, sabes que pasa? Eu, para min,
o sea, eu cheguei a pasalo mal hasta o punto de, por exemplo, sabes o meme este, o señor este que se fixo viral o de que che fixen eu a ti, Gilipollas. Sí. Entón, Sí. eu teño como Karma. ai Dios, é que de verdade os psicólogos que estén escoitando este podcast que podedes mandarme tarjeta por mensaje Como era a privado. frase esta de Escollo. non sei que, psicólogo, bueno, da igual, que non teño Da moita igual, cultura podedes popular mandarme o española. link e eu escollo o que máis o que máis like teña será o que escollerei para ir a terapia. Porque, a ver, o tema é o Que siguiente. teña mellores recomendacións. Eu teño un pouco na miña cabeza como, sabes, cando, joder, que hai podcast así que o teñen, que é como que de repente lle das un botón e sonan uns aplausos ou así. Sí. Pois eu teño como Podemos gravar hoxe unhas risas enlatadas ou uns aplausos de fondo ou algo así, porque parece que hai aquí podemos facer moitas cousas, Sí. Entón, imagina, eu teño como este señor de que che fixeo ti, le pollas según que cousas pasen, non? Entón, a veces eu entro en Instagram e vexo que de la noche a la mañana, sin haber unha razón, sin eu ter feito nada, nin publicado nada, nin ter existido durante un tempo, perdo, eu que sei, 2 seguidores, non? E ti dirás, ai, ostras, eu non me fijo un 2 para arriba, 2 para baixo. non dixo nada. Claro, eu teño tan poucos que 2, 1, o sea, eu gaño un seguidor, é como rollo de, hoy es un día especial, gané un seguidor. Dios, pero que a mí, eu pasei por eso, de, en plan, 998, quero ter 1000, e notase moito. Entón, hai días que entro e vexo, eu que sei, que me baixaron 2 e sáleme este señor aquí Sí. na cabeza, que che fixo a ti, le pollas. Pero es que pasa, que imagina, igual perdo, imagina, baixoume un, e eu, que che fixo a ti, le pollas. E pois ao día seguinte, ves que tes ese seguidor máis, pero non te está seguindo nadie novo. E é rollo de, pois igual é alguén que desactivou a conta, volveu a activar, o sea, que ás veces, Claro, é dicir, hasta que punto sempre as redes pode ser sí. mátame camión, Sempre se faz caso destas cousas, sabes? Porque sempre se pasa o negativo pola cabeza no sentido de, porque a mí tamén me pasaba, ou pásame, o que pasa que intento exercitalo para que non sea así, de aí a que sexa xa, de que fixen eu mal, sabes? Non ten por que ser nada que fixe ti, poido ser unha persoa que desactivou a conta, Claro. poido ser que pues que sea unha conta ficticia que che A ver. quería, o mellor era un sugar daddy, que veo que non iba a ter moito onde rascar. Ou é tamén que se dá, que de repente sígueme un artista random do Canadá. Ai, que ilusión que me siga un artista random do Canadá. Voulle devolver o follow e realmente ese artista está che dando a seguir para que ti o sigas e cando te descuides deixache de seguir. Claro. Esas cousas, Sí, sabes? sí, sí. Que pois ti, meses máis tarde dis, esta persona random porque a teño aquí no meu feed, que non me interesa este contido. E dis ti, claro, é aquela persona random do Canadá que me deu a seguir. Pois iso é un sabes? exemplo claro de que moitas veces as cifras non deberían ser No, todo, porque no. se son cifras vacías, é dicir, o que falábamos dos seguidores, podes ter 100.000 seguidores e que non che este repercutindo en nada na túa vida, ou que non estes cumplindo o teu obxectivo, ou que a ferramenta para o que estás usando as redes sociais, que non ten por que ser o obxectivo redes sociais, no teu caso a música ou que sexa, Claro. pois Para min hai dúas vías. Por un lado está, o sea, hai tempo que xa me quitei deso, porque as redes, dependendo con que gafas as mires, sí. poden chegar a ser veneno absoluto. Entón hai que velas, ademais eu, veño do audiovisual, un pouco sí que me dedico ás redes, pero non é nin por asomo para min é o mesmo levarlle as redes sociais a unha persona externa, a unha empresa ou algo, que estás pensando as cousas de outra maneira e ata traballas máis a gusto e ás veces hasta consigues máis seguidores que as túas que ten que ver con algo que no que este a túa alma aí O teu posta. proxecto decir, persoal, sí. porque as redes, mira, Ou a túa cara. a min plin, pero o proxecto, como me dicían aí atrás, tía, é que é inseparable o proxecto da persoa e é verdad, eu non podo, ainda que ás veces para expresarme ben falo en DMJ en terceira persona porque quero falar do proxecto, non quero falar Sí. da persona que está detrás, entón é a miña forma un pouco de expresar certas cousas. Oi, abriche un melón aí moi Pero, interesante, ah, porque eu teño como un alter tamén ego che que son eu pasa. misma e é unha movida moi rara a manden veces. links, Psicólogos. estamos necesitadas. Ou psiquiatras, xa non sei. Doctor psiquiatra, tiri. Gloria Trevi, doutor Que alguén nos psiquiatra, eche droga escoitade en esta Colacao, por Sí, nos han echado. O tema é que para mí hai dúas vías. Por un lado é esa, hai tempo que xa
Todo é cuestión de chip, moitas cousas. Entón Eu hai creo que tempo sí. que xa teño chip de, mira, MJ isto, sei que ás veces fago arroutadas, como cando fixen o de Rosalía, ou como cando fixen a canción de Prenderlle lume a vila e de repente montanse como pequenos picos que atraen audiencia. Eu sei que teño imaginación de sobra para estar buscando eso todas as semanas. Sinceramente, Ten que ser todos xente, os días, teño perdón. máis sí, no, todos os días, pero ainda peor mo pos. Señores, teño máis cousas que facer, porque teño que comer, e para comer hai que facer outras cousas, e este rollo musical dá un traballo que non podedes imaginar, sabes? Porque ti tens que estar estás traballando en 20 cancións á vez para ver con sorte si van salindo pouco a pouco, producindo un novo videoclip, a ver si concertos, pensando no ano que ven, pensando en que non des un puñetero concerto, por tanto que a túa economía de cara ao ano que ven está peligrando si non se empezan, o sea, na túa cabeza está todo isto, Sí. máis que a maiores traballas de outras cousas, porque disto solo non se come, eres autónoma, e a maiores entón, Mundo real, capitalismo. como me vou poñer eu creativa? Non me podo poñer creativa, entón eu como que xa teño chip de rollo de hai cosas, hija mía, que son de nicho, hasta que de repente pasa algo ou nunca pasa nada, que hai máis xente que atrae, pero cada cousa ten o seu público. Por exemplo, Salvador Sobral, por moito que gañara a Eurovisión e que teña moitos seguidores e así, pois se fixera outro tipo de música ou fora máis comercial ou mainstream ou non sei que, tería o triple ou o cuádruple de seguidores, porque funciona así as cousas, o sea, hai gustos que son máis universais Sí. e outros que son máis reducidos. Non pasa nada, todo é válido, todo ten o seu público. Que é o que mejoraba a min de ter poucos seguidores? Donde é que mejoraba a min? Cando eu saco algo, obviamente eu quero chegar a canta máis xente mellor. Entendo. E non pola ambición das cifras, sino porque ti con que propósito faz algo? Para chegar á xente. Pero que pasa? Bueno, funciona así, sabes? E nin todo o mundo che dá o beneficio da dúbida, que eso é algo que é moi cruel e é moi difícil de gestionar. Porque eu prefiro antes unha persona que me diga: tía, escoitei a túa música, non me acaba de chegar, non me gusta, perfecto, eu igual escoitei a túa e pásame igual, pero admiro e valoro o teu traballo. Que xente que me di, no, que directamente, no, que a MJ non tal, vale, escoitáchela, no, sabes? E iso pasa ás veces, En que te na basas? música. Claro. Eso é como se che digo, timos ao cine, sí, vamos ver o Corno. E ti, no, que non me gusta, non me gusta Porque o Corno. é que é galega. E ti, no, é que é galega, como se é China, rollo de, No, en que te basas? Non a vin. Entón, como sabes que non che gusta? Nadie di que non vai a ver unha peli porque non lle gusta, non sei que digas, no, as pelis de terror non me gustan, entón non vou ir ver unha peli de terror. Eso podo aceptalo. Ou non me gustan as comedias románticas. Eso podo aceptalo. Ahora, unha peli X, como o Corno, X, no, a ver, enténdase. Sí. Unha peli determinada como o Corno. Sí. Se eu che dixo, imos ao cine a vela, e ti me dis que non me gusta, que non sabes que carallo vas ver. Recordaríame a cara de miña nai de levo toda a mañá cociñando, vas comer isto, pero non me gusta, porque sabes que non che gusta se non o probaches, sabes? Polo menos próbalo. Sí que é certo que moitas veces nese caso creo que xa é ou por prexuicio, porque non te queres molestar en pararte a escoitar, e sobre todo a mí o que máis pena me dá é que non se valore o traballo que hai detrás. Efectivamente. Pero doiche máis cando volvemos ao inicio, cando eres ti quen faz todo o proceso. Porque Sí. o que non se está valorando é toda a alma que ti puxeches nese traballo. É que mira, ti imagina que nos sobraran os cartos, non? A ti e a min. Vamos a imaginar. Vamos a imaginar. Que non Que vivimos bonito. na precariedade. Pero imagina, vou facer un paralelismo, non? A min sobran os cartos, entón moitas cousas que fago eu, aínda que as dirixise eu, podo ter a xente traballando para min, non? Entón, mira, vaime montando o vídeo de non sei que, ti vaime facendo delegar aquí certas funcións. quero facer este grafismo. Ojalá, de verdad, ChatGPT evoluciona o suficiente para que eu mire así profundo para ti dicindo o que quero e ti fasmo, vale? Entón, imagina eso, non? Que alguén cho faga, que eu teña, a min pásame, non? Que Sí. vou lanzar agora unha canción, entón xa teño claro que vou facer, pero claro, hai que facer todas esas creatividades, hai que crealas, hai que facer eses vídeos, eses grafismos, eses tal, e hai que sentarse e botarlle horas, punto pelota. Entón, se eu tivera moito carto,
igual que ti tes moito carto, gravas... O igual que ti queres decir, en caso de que eu tuvera. Claro, tes algo... moito carto, igual que ti, que non tes un puto duro. Claro, e ti dis, mira, quero un vídeo así, entón xa alguén incluso che axudan a gravar, Sí, e claro. xa cho monta alguén, e ti revisas. Ti imagina que cómodo sería simplemente dicir, non, facer correccións do montaxe, pero que che estea montando outra persoa. Cómodo, sí, sabes? pero eu non sei hasta que punto, que punto a miña xa. personalidade Sí. vale para eso. É dicir, Claro, para delegar non eso. sei se é que teño que supervisalo todo ou é como estou afeita a facer eu todo. Non che vou negar que teño como a miña como se di, rede de contactos, non? É dicir, Sí. teño a sorte de que, bueno, miña irmá é fotógrafa, ten o seu traballo, non lle vou estar pedindo que traballe para mí, Claro. lóxicamente. E meu cuñado é realizador, é moi bo, por certo. Tamén, se teño que pedirlle algo, sei que mo fai. Ata o momento, eu teño unha edición bastante de andar pola casa, o meu contido basease non tanto a mellor na parte gráfica, senón no contido en Claro. sí, pero sí que é certo que a hora que estou facendo un espectáculo, digamos, ou xa estou facendo un monólogo máis presencial ou tal, eu tamén fixen toda a parte do proceso, da escrita, da posta en escena, digamos, que ainda que seas tina máis, pois hai un traballo detrás, pois porque teño un Sí. vídeo de fondo que sexa. Si teño tirado deles ou si estou tirando deles a hora de, porque somos familia, mira, podes botar unha man a supervisar isto ou que sexa, pero ao final sempre ten que ter o meu ok, no sentido de... Pero iso é lógico, porque ti eres a dona señora do teu proxecto e, é dicir, aí onde falo eu, por exemplo, tame pasado, non, de ás veces encargar algo que eu domino, domino. Igual, gustarache máis ou mellor, habrá que non faja mellor, pero, por exemplo, se eu sei montar e controlo de montaxe, a priori, se encargo a montaxe dun videoclip, aínda que, ao final acabas dirixindo e tal, e esa montaxe está ben feita, pero é como que ás veces é rollo de hai cousas que non che convencen, pero porque ti controlas, ti sabes pero eso o que eu creo que queres. pasa en todos os eu Sabes, traballei sí. en moitos sectores diferentes, dende hostelería, o sector postal, ata o viño, o sea, que traballei en sanidade, traballei en un montón de sectores diferentes e creo que cando vas conocendo o mecanismo, o xeito que hai de facer as cousas detrás do Sí, que sexa, velo de outra maneira. Claro, non? claro. Entón, pero claro, a que me refiro eu co tema este? Por exemplo, si ti tiveras un equipo detrás e lanzas algo e a xente non o ve, doeríache, pero igual doíache máis nos cartos, sabes? Máis nos cartos que cando ti faz todo o proceso, invirtes mogollón de horas. Por exemplo, no meu caso estáme pasando de que o que podería salir en 3 meses sale en un ano vista porque hai que estar facendo 1000 millóns de cousas á Claro. vez. E eu agora estou nun punto de teño unha pistola na cabeza? Non, entón se non teño unha pistola na cabeza que me obliga a lanzalo xa, hasta que non estea como eu quero, non o vou, o sea, enténdeme, non é unha obsesión, pero é rollo de non o vou facer a prisas e mal. Por decir, sacalo Sabes? punto. Prefiro, e se a xente que me rodea tamén ten esa mentalidade, porque ese é o problema, ás veces dar con xente que diga, no, sí, tía, isto non acaba de estar, vamos darlle unha volta. É que estén dispostos xente que a se darlle unha implique volta. como se fora Que seu propio porque hai proxecto. xente que é rollo, así ben che vale, é rollo, así ben che vale, igual non volvemos a traballar xuntos. Pero aí Xa comeza o está. círculo vicioso de, claro, son moi exixente, tardo máis en sacar algo, pero necesito sacalo, porque se non o saco non como, entón non me vou Sí, poder pero- dedicar a isto, claro, teño que dedicarme a claro. outra cousa, se me dedico a outra cousa, é tempo que estou quitando a parte creativa, entón estou perdendo de meter ingresos. Eu isto creo que tamén os coitei aquí no podcast que fixe chicas da panadería, Sí, non? sí, No é sentido que é eso no sentido de que eu vexome un pouco nesas, de que, por exemplo, tamén me plantexo de, se eu en 2024 quero ter máis bolos, pois debería estar anunciando un álbum, aínda que eu teña cero gana de lanzar un álbum ou cero pretensión de lanzar un álbum e a nivel creativo estea por singles. Pero cal sería o seu obxectivo? Porque ao final vai ser despois estar tocando algo co que ti non te sintes plenamente claro, é que aí ben. onde está. Entón, eu agora sí que cheguei á conclusión de, vale, o sea, nin é romanticismo deste, yo lo que me pida el viento y me vaya diciendo, porque, sabes, nin este rollo, porque ojalá poder ir así en plan Eu que che deste decía plan. fluir no sentido de Claro. disfrutar do proceso, aí porque eu onde creo está. que aí é onde afloran as mellores Aí cousas. onde está, que pasa? Que sí que é certo que por un lado tes, porque ao final isto é algo artístico, algo creativo. Sí. Si podes actuar por medio de corsés, pero, ostra, a mí non me funciona.
Eu sei que se me poño en plan corsé estaría vomitando cousas todo o rato. E igual hasta conectaban co público, pero eu estaría véndome como unha fábrica de tornillos, pero en versión outras cosas creativas. Sí. E pódelo facer. É dicir, a mí non é a primeira vez que teño que facer algo pois porque se me encarga e cero gana, o sea, cero conexión con iso, pero non falo de MJ, para que non vos montedes películas, porque despois habrá quen se monte películas. E sácalo, pero igual dis ti, bueno, sabes, a mí eso pásame cas colaboracións, no sentido de e agora nadie máis de principios se come, no sentido de sí. non falo das colaboracións presenciais, falo de marcas. Sí. Podería haber feito outra marca, a ver, a mí non me chamou Levis, vale, ni nada polo estilo por ahora, pero podería facer unha marca máis grande, pero como eu penso que non vai comigo, estoulle pechando a porta a facer ese traballo con esa marca porque sei que non o vou facer ca naturalidade ou ca credibilidade, claro, xa, pero por outro lado, se fixera esa marca, despois iba a ter o sustento económico, porque ca barriguinha chea, eu creo que a creatividade tamén funciona mellor e ca presión de este mes non teño traballo ou este mes que vou facer, porque eu tamén creo que o mundo falábamoslo antes que estuvemos tomando café, non sei se pode contar. Pero podese contar hasta o punto que eu dicindo, mima, estamos aquí facendo podcast. Literal. Eu creo que no mundo creativo en xeral, sobre todo a xente tamén que traballa moito freelance, que se di ahora, non? Que basicamente é autónoma precarizada, metida na túa casa e ir traballando. Unha época moitísimo e outra época nada. Eu creo que, insisto, que a barriga chea que se come mellor, pero eu creo que hai que buscar tamén un equilibrio entre vale, vou coller marcas as que me van saindo, a ver, a mí tampouco me están saindo marcas todos os días, pero nas que crea mínimamente, entón creo que as vou poder vender con cariño, porque realmente son cousas feitas con cariño nas que eu creo, entón vou poder transmitir esa credibilidade, esa naturalidade, o que vai facer que a xente que a min me siga diga, coño, pois é que esta rapaza tal cual vende o que é. É dicir, hai esencia, hai verdade no que vende. Claro. Entón, non sei hasta que punto deberíamos agarrarnos a certas cousas nese aspecto para sobrevivir. A ver, tamén hai moito isto de teño uns principios, pero se non che gustan teño outros, sabes? Sí. Porque habendo carto... A ver, evidentemente. Bueno, aquí, quen tenga ojos que vea, sí, xa claro. está. Non, vou facer unha camiseta con esa frase, porque é a miña preferida, ever. Que pasa? Bueno, claro, eu, sinceramente... Que de principios non se come, eso. Bueno, a ver, no, claro, que me refiro? Pero durme se vende noite. De principio non se come, pero mira, eu prefiro ser un pouco máis pobre. E dixo isto igual, estamos, imagina, titular daqui a 3 anos, vende su alma al diablo a cambio de 1.000.000 de euros. Non sei, o sea, é dicir, non é que eu diga que eu hoxe podo dicir, non estou disposta a eso, pero non sei se mañá vou levar un golpe na cabeza, sabes? Non podes dicir, eu nunca farei. No, claro. Non sabes, porque eu son consciente de que, tal e como falábamos ao inicio, de cousas do pasado que ahora mesmo non me acordo, tal e como non me acordo que non che di no podcast que sairá, que se gravou antes, a persona que eu falaba, que eu estudiei con esta persona, recordoume algunhas cousas de cando eu estaba estudiando, que eu dicíalle, mira, ás veces lembrome de movidas que eu facía cando estaba na universidade, que eu digo, boto de menos a esta tía, porque esta tía tiña ilusión, quería facer cousas e dende a maior inocencia e respeto ela tiraba pa diante. E eu facía algunha cousa que a min a día de hoxe non se me ocorre. Por exemplo, e isto podo contalo aquí porque non o contei en micros, así xa o conto aquí. Ti mira que loca estou, tío, o sea, como se me iba a olla. Eu tiña unha asignatura que era ambientación sonora e musical. A miña preferida ever, sabes? Porque era todo o que ten que ver con música, con son de cara ao audiovisual. E eu son a primeira que me apasiona ese rollo de como che pode cambiar a percepción dunha escena en función da ambientación sonora que poida ter. Non, que importante é o son. Non, por eso estamos facendo de feito, podcast. Un inciso, eu fago comedia, e gustaríame facer comedia, pero teño entendido que é máis difícil facer comedia que drama, porque drama xoga moito con ese recurso. E que te estaba a preguntar isto en algún momento. Depende, o sea, depende, porque bueno, perdona, podes seguir a tu. Claro, si non vexo así como algo tan pechado, sabes? Pero claro, que a min cando me falas non quero quitar méritos a actores dramáticos. No, cando me falas do recurso sonoro, claro, eu claro, se me falas de estar ti encima dun escenario facendo algo, claro, eu teño tan metida na miña cabeza a panadaría que non entra unha música, sino que están facendo ela sempre. Claro. Pero obviamente
é un exemplo de como non hai música que a fan elas, obviamente, o sea, sí que hai música que a fan elas, pero como xogan, sabes, cas diferentes músicas. Que pasa? Que claro, nese aspecto penso máis a nivel audiovisual. Non falaba a nivel serie, cine, etc. Un exemplo básico era, por poñer un exemplo, para que a xente seguro que hai que non sepa, a primeira montaxe de Psicosis de Hitchcock. A da bañera, non? Sí, a da bañera, que ahora estaba rollo, esta Psicosis, sí. A primeira montaxe de Psicosis non acababa de rular como era. Cando se lle meteu a música salvou en gran parte a peli. E ti asocias esa escena a esa música. Sí. É dicir, ata que punto a música pode cambiar as cousas e pode alterar a túa percepción e que viaxes ou vivas de outra maneira, ou incluso a min tamén me pasado de nunha peli estar vendo mesmamente aí na Numax estaba vendo unha peli francesa, non sei que, e de repente aparece unha canción. Claro, para sacar o Duolingo, perdón. É que eu estou mira, Leti, hasta que Duolingo non me regalan a suscripción, eu non perdón, eu veña cascando aquí con mis principios vendendo empresas grandes. Non vou parar. Pero non sei por que acabamos aquí. Porque estabas falando de outro podcast que gravaches, ainda non se emiteu, que falando con un compañeiro teu de cando estudabas. Claro, eu que fixen? Como fío. Esa que faría eu sin ti. O mismo que ata ahora. O rollo é que eu tiña esa asignatura e molábame. Entón, tiven a maravillosa idea, tía, de escribirlle polo Facebook a Nani García, que seguro que coñeceredes, e quen non coñeza, é un compositor que fixo mogollón de bandas sonoras, entre elas, pois, por exemplo, Pratos Combinados, fixo esa música, quero dicir, para que vos deades conta de que dende series ata no audiovisual fixo mogollón de bandas sonoras e así, e eu escribinlle sempre random, rollo de, mira, teño esta asignatura, estáme encantando, non sei que, quería saber se podería un día tomar un café contigo para preguntarche cousas, e o tipo quedou comigo, e claro, a xenda del, non tiñame que adaptar, entón eu faltei un día á propia clase de ambientación sonora e musical por ir tomar un café con Nani García. Pero é que eu son a mestra e poñoche un o sea, regaloche un crédito, xa sabes. Dixen eu, é que eu lembro de dicirlle, mira, que sepas que la teño outro día a clase por isto e non por outra cosa. Eu digo, nese caso. Eu ahora penso e digo, si eu estivera diante esa rapaza, eu dirílle, pero ti que faz? Pero ao mesmo tempo digo eu, joe, mira, saíuche da alma, bendita locura, pero estaba eu fatal da cabeza, sabes? Eu ás veces teño feito así algunha cousa, pero movéndome pola ilusión, sabes? Porque hai xente que pensará, el pequeño Nicolás, sabes? Que quere facer tráfico de influencias. Pero non iba, eu non facía estas cousas ou de ir xunto non sei que. Era por aprender, claro, pola curiosidade. Sí, non era rollo de a ver se podo atopar un padriño ou unha madriña que me enchufen algo. Non, eu quería falar con xente que xa estiveran activo, que tivera experiencia, que me contara cousas, porque eu era unha esponxa. Pero que eu entendo, o sea, a min encantaríame mandarlle unha mensaxe a Touriñán e dicirlle, Touri, gustaríame facer contigo ainda que me sea un sketch de 2 minutos. Touri, ainda que solo sea porque temos o pelo igual, no, porque me dixeron moitísimas veces en plan Touriñán e tiñas que facer algo. Pero, jolín, pasoume cando fun a ter en algunha ocasión, pois claro, Galloso, por exemplo, estás aí con Galloso, tío, eu miraba e decía, non é por decir, por flipar, en plan, é que este señor é historia viva, o sea, vivín toda a vida vendo, e agora teño aquí diante. Sabes? Entón, non sei, eu creo que disfrutar de esa é creo que unha parte como de nena pequena que temos dentro de ilusión, que tamén é moi importante, creo que non perder. Non quero verte porque diste por tráfico de influencias, non por haber que sair daqui, senón por xogar. Sí, e no teu caso é por enriquecer, o sea, nese caso era por enchouparte, porque o que estabas aprendendo apasionabache un montón, molabache un montón, e querías saber canto máis de eso e da man dos mellores, entonces eu creo que... Pois que cando estás aprendendo moito e nesa altura concreta, ti estás desexosa xa de sair ao mundo, sabes, de rematar de estudiar para sair ao mundo e que as cousas sexan reais, levalo a práctica. Claro, que non sexa estou facendo tal movida porque teño que sacar esta asignatura, sabes? Estás estudiando as cousas que fixeron outras persoas e queres pasar a ser tía que faga cousas, claro. Non? Entón, era iso, porque de verdad, eu despois co tempo, cando certas cousas as vivín eu, entendí moito mellor que haxa xente, entre comillas,
famosa ou, sabes, ou que leve cousas, sabes, que teña unha bagaxe detrás que ás veces sexan, non vou dicir bordes, pero vou dicir que igual non sei, que para certas cousas sexan reacios ou se sintan mal ou tal, porque eu ás veces incluso me vexo aí de cando ves que ti fas as cousas con ilusión, pero atopa xente no camiño que só se acorda de ti, sabes, pa pedirche cousas, ou ves, non, que alguén si de repente arrímase moito a ti e en canto consigue o que quere xa ti non existes. Entón, claro, hasta que punto, claro, eu creo que hai xente que co tempo foi desarrollando como un mecanismo de defensa que non filtran ás veces. Entón, eu entendín... Ollo, que hai xente que ten bordería de fliparse, de sin ter sentido sen pés nin cabeza, e outra xente que ves que ten ao principio como esas, como se di, esa dúbida, como ese de non fiarse, porque levaron moitos golpes, e despois co tempo, si rascas un pouco e demostras que a túa intención é tal, ábrenche a porta. Pero eu algo que me costaba entender cando eu era inocente e pensaba que todo o mundo era color de rosa. E déixase de ser inocente? Porque eu sigo sendo... Eu agradezo estar ben rodeada de persoas desconfiadas. Non sei se son persoas desconfiadas, parto da base de que deduzo que me queren ben, e que me axudan moitas veces a filtrar quen se achega a min agora por interés, sin ser yo aquí nadie, enténdeme. Pero sí que é verdad que estábamos falando antes, cando tes unha repercusión e chegas a un número de persoas, eso tamén che otorga un poder que podes usar para ben ou para mal, pero evidentemente vas ter unha repercusión, tes máis facilidade para chegar ás persoas. Entón hai xente que se achega a ti con bondad, e hai xente que se achega con un fin de obter de ti esa comunidade que tes ti, no meu caso. Eu agradezco estar ben rodeada de xente que me diga no meu círculo, tanto profesional como persoal, que me diga: Leti, non todo o mundo é como a ti, tampouco yo soy, sin ser yo aquí unha santa, non, pero enténdeme, de non ir con boa intención de entrada. Claro, non todo o mundo ten boa intención, eso é verdad, pero que, por iso é importante, a ver, pois a min costa, eu creo que eso tamén mata a parte de, vou é raro que o mellor o que digo, pero tamén mata a parte sana de facer as cousas. Ou a nena pequena que falábamos ao principio de eu négome a matar a ilusión ca que fago as cousas partindo da Leti pequena. Da ilusión que eu tiña cando era pequena. Hai unha parte de min que pasa que a medida que te vas dando de bruces cas cousas vas te dando conta que máis valer aprendendo a lección e que podes igual manter a esa nena pero mantela con advertencia. Claro, non, a ver, hai que chegar a un equilibrio e non é fácil, porque de feito isto estamos, pero parte de eu chegar a, sabes, a ese pozo, por dicirlo de alguna maneira, de estar, pero de verdade, a un fiño de nada, de deixalo, sabes, de cortar polo sano e dicir, este proxecto ya non existe máis, chao, adiós, marcho pas Bahamas, non me vedes máis. Ten que ver con eso, no momento no que perdes a ilusión e non ves un punto de luz, no sentido de que mires pa onde mires, parece que non te podes fiar de nadie. Ollo, que se collase con pinzas, porque eu isto tamén o falaba unha vez coa miña banda de como eu me sentía en algunhas cousas dicindo, jode, collédeme isto con pinzas, porque, o sea, Dios me libre, o sea, sabes, de que ao mesmo tempo que me queixo desto, en certos ámbitos, ostras, estou rodeada no que é o meu equipo de xente que sí que traballa comigo, teño moita sorte. Claro, entón, é dicir, Dios me libre que non podes generalizar, porque, é dicir, se empezas a desgranar, ves que non é así. Que pasa? Claro, cando ves todo negro, é todo negro, incluso blanco é negro. Pero é como a mazá podre do caldeiro. Se ti non sacas a mazá, vais a acabar podrecendo todas as mazás do caldeiro, non? Aínda que inicialmente non estiveran todas podres. Claro. A mí dame moita rabia cada vez que diso de querría deixalo porque... Aí eu creo que hai dous factores que che poidan facer... Bueno, tres factores, non? Que... Ella experta. Non, pero que che poden facer chegar a ese punto. Que ti perdas a ilusión inicial, que te esquezas da María que coñecín eu no Lamas da Abade fai 11 anos, de por que estabas tocando a guitarra ali sen máis. Que a voz da túa cabeza lle estés facendo demasiado caso á voz do demo, digamos, a voz que sempre nos pintan desde pequenos, non? Que che fixen eu la claro, silenciar un pouquiño que era Garrido, non? O dese meme. Era Garrido. Non sei, silenciar un pouquiño esa voz e despois a voz da xente de fora, porque logo a envexa é a xente de fora, é a xente que envexa o que ti tes ou que disfruta frenando o que ti estás facendo e se te
eu creo que hai xente que estás ao seu lado moito tempo e que che transmite, porque eu, polo un menos, mal son moi... rollo. Sí, absorbo moi ben esas cousas. Transmíteche moi ben ese mal rollo e saes de aí como con pesadumbre. É dicir, o que estou facendo é unha merda, non vou chegar a lado ningún porque te creíches esa voz exterior que o que quere é apagar a túa ilusión da María do Lamas da Abade. Estes arriba, parece unha filósofa. Estes rollo de sabes, de ver todo negro, estes super ben, esa xente existe, sí. que non, ollo, non estou dicindo, esa xente é mala xente, non, esa xente probablemente tragouse... Probablemente sea infeliz na súa claro, vida. Se tragou dicía miña algo avó, negro, sí, sabes, non? un carbón, e necesitan echarlo fuera. Miña avó decía, entón, seguro que son dignos de lástima, no sentido de... Sí. Hai xente moitas veces que vai busca facer dano porque están feridos, sabes? O razonamento que cheguei nos meus 30 e algún anos é que de todo o que estamos comentando sobre que teño eu o poder. O sea, efectivamente, en como facer que me afecte a min. É dicir, en que dame igual o que me digas ti, dame igual o que me diga a miña voz interior, eu vou tirar para diante con isto porque sí. E se a medida que se me abren máis portas, se me abren máis camiños, haxa xente que pense que me veño arriba, non é que me veña arriba, é que teño que xerar coraza, porque que encima, cando falamos de traballos nos cales, ti fas toda a parte do proceso. Sí. Creo que sendo muller como que costa máis porque hai cousas que se dá por entendido, ou sea, dase por suposto que non, como que alguén nos ten que orientar ou ten que vir desde fora unha persoa a ensinarnos a facer as cousas, pero ben que yo te explico porque tú non tienes ni puta idea. En eses casos, manternos no noso sitio e darnos a valer e ir adiante con todas e non escoitar esas voces externas. Eu creo que esa é a clave para estar estable e que fluya la creatividade. Sí, sabes que pasa? Que é o que dis ti, que cando unha fai todo unha, si que tes como un punto máis de sensibilidade cara as cousas. Porque che dan as cousas que claro, fas. Non quere decir que ti dixas, obviamente hai que saber escoitar as críticas e encaixalas. Que pasa? Hai críticas que teñen todo o sentido do mundo e pois hai soberanas tonterías que tamén sabes filtrar, sabes? De isto non lle fago caso, No isto noso tal. mundillo haters. Pero sí que a mí pasou outro día unha cosa moi curiosa que eu digo, mira, non lle vou facer caso porque non nin ten sentido o que me está poñendo nin ten lógica porque me está falando aquí de instrumentos que nin existen nesta canción, pero de, sabes, de facer un comentario nunha publicación, que ademais non é, a min hai xente que me manda mensaxes que ti van a privadas, ilustrar do teu traballo nunha publicación eu túa. pensei por un momento, isto farao tamén con bandas de tíos, no, o sea, que isto vai sonar seguramente aí va la feminazi, no, tía, pero de verdad que me gustaría ver, hai moito paternalismo, o sea, sí, é rollo paternalista e condescendiente, porque de verdad que non o fanno sin pensar, que quero dicir que a min cada can que dixa o que lle dejana, hai xente que se dedica a insultar, pero quedaste con ese rum. No, quedome co rollo que dixo eu. Eu isto normalmente non o vexo por aí adiante. Será porque dirá pobriña MJ, claro, non sabe. Pásanos máis a nós, si somos novas con máis motivo, sí. E despois que si alguén non pode tener un teléfono, que le quiten el teléfono. Eu non sei en que momento... Teléfono non sei, tía, pero redes sociais... De verdade, habería que pasar o sea, facer como un curso unha selectividade de redes sociais, total, tía. Sí, eu creo que sí. É que, mira, o que dis de comentarios paternalistas, claro, e movidas random... Eu teño compañeiras que ás veces me contan cousas que eu digo, wow, debo vivir realmente no limbo das diosas porque do que me contan elas, as cousas que me pasaron a min ainda me pasaron ben poucas e moi anecdóticas. Somos dúas, en redes tamén me pasa. Eu teño moitos menos haters que o resto das miñas, digo, compañeras ou compañeros, o resto de creadores de contidos. Estou facendo isto para gañar hater. hater. Eu non teño moitos. E tamén é verdad que non lles dou bombo. Entón, eu creo que se non alimenta o monstro, se non botas a mazá podre no caldeiro, claro, é máis difícil. Pódenche podrecer igual co tempo, pero xa non partes de ter unha contaminada. Tamén é certo unha cousa, canta máis audiencia aspiras, máis exposta estás, sí, claro. Tes que relativizar porque senón toleas. Pero imos afundar no tema redes. Sí.
Por eso viñemos, no? Estamos aquí dando Bueno, sí, no, porque eu me imagino que todos os podcasts, todas as movidas, tal, seguro que te están preguntando polo mismo sempre. Sí, é unha cousa que xa intento omitir xa sempre, bueno, non estou facendo entrevistas todos os días, pero vamos unhas cantas. Por que en gallego? Ese tipo de preguntas, por que pero eu tamén, non o rollo, fagas, por favor, porque... non me preguntes Podes porque, non preguntarme sabes, por que fago contigo. Porque seguro que si poñeche un exemplo. Non sei se coñeces a Laura Marín, antes coñecida como Isma Calo. No. Vale, O sea que ao mellor sí, pero é unha rapaza, creo que é da Coruña ou zona Coruña, que gañou o Xuventude, creo. Gañou o Quero Cantar hai uns aniños, non? Sempre foi moi crack e gañou Quero Cantar, pois cantando en galego, Ai, pois eu mellor coñezo, non sei. Moi guai. De feito, a minha canción dela mólame moito. Ahora non me lembro o título. Está buscades Isma Calo, Laura Marín en YouTube e aparece. Pois bueno, pois esta rapaza dende adolescente, pois por cousas, por influencias e así, como que lle empezou a molar moito o... Ai, que idioma era? Ai, Dios, o que falan en Croacia, tío. Croata. No, é o islamo, non sei que kosovar, sabes? O sea, estou quedando fatal, perdóademe, de verdad, porque ahora non me acordo. Non sei que... bueno, unha lingua Albano kosovar. Sí, creo que é o albano kosovar. Algo así, o sea, igual estou metendo a pata, por favor. Para, MJ do pasado, son MJ do futuro, estou sentada aquí con Laura Marín, estás metendo a zoca porque a lingua na que canta Laura Marín é serbo-croata. Bien, e ti estás dicindo de todo menos eso. Ahora sigue co podcast, pero é serbo-croata. Que me patinan as neuronas. Bueno, a ver, perdón. que non estamos aquí por ser lingüistas nin historiadoras. Claro, entón un respeto, o sea, buscade e ela xa ten todo. Nós xa todo temos aí. abondo con oso, partindo desa base. Ela molaballe moito eso e quería cantar niso. Entón, ela, de forma autodidacta, e non sei se foi a clases ou algo, pero ela, sendo adolescente, moi nova, empezou a aprender esa lingua, e a facer covers desa lingua. E a día de hoxe, xa non é que teña, eu que sei, creo que ten 100.000 seguidores ou así en Instagram. É que o outro día estaba cantando na embaixada española de non sei onde. De Albania, Kosovaria. De non sei de onde era, o sea, sei que estou quedando fatal, pero vos quedadevos co meollo, o sea, de como é dicir, seguro que esa rapaza, bueno, seguro que, sendo como son, seguro que lle preguntan por que en non sei que. Sí, por que non en castellano. Pero dicir, que cho pregunten a ti que non eres da lá, é como se agora fixara todo en francés. Se me preguntas por que en francés, podo entendelo. Que a nós nos pregunten por que en galego, é como se fóramos, sabes, como se escolleramos unha lingua que non ten nada que ver con nós. Sí, unha lingua morta, en plan. Pois é como, por que en latín? Sí, por que estudiache latín? Bueno, algo nos pregunta, algo así, eu era de letras e preguntaba tamén, por que estudias latín? Esta volta para facer esta reflexión de como parece que é algo inusual. Por que en galego? Non sei, que queres que che fale? Entón é eso, entón claro, preguntas de sempre de por que en galego, Sí, podemos evitar iso se queres e a partir de aí... No, pero sí que me interesa un pouco de, claro, ti empezaches a facer vídeos polo mero feito de que, pois, eu que sei, pois dicías, ti vou facer un vídeo falando de porque me aburría, X, porque estábamos nunha pandemia e porque estaba cansada de ver vídeos de dos tópicos galegos. Es que non podo con... E moitas veces tamén somos nós quen os alimentamos, pero non podo cos tópicos de nós que en Galicia hai cabras, nós que en Galicia tal, e es que dicen, es que hacen, como se fóramos todos iguales, como se non houbera ningún tipo de diversidade. Que maníacas cabras con Galicia, tío, que non hai cabras. O sea, eu vin outro día 6 en Palas de Rei e foi como, madre mía, non vin tantas cabras na miña vida, que hasta cabras un en Galicia, vídeo. Emociónome como a quen ve unha jirafa, sí, sabes? Sí, total. Non vemos tantas cabras, non hai algunha, pero non hai tantas. Pois parteu un pouco de estar aburrida e da mala leche de contestar a ese tipo de vídeos. Dixen, en plan, porque vou ter que estar aquí consumindo e facendo voces de dobraxe de outras persoas para pasar o rato. Pois fago a miña propia voz. E despois desbloqueáchesme perdón, que salto moito de tema, pero co podcast de Fran Piña, sí, que creo que foi o último que se emitiu, sí, desbloqueoume un recordo que flipei, porque curiosamente somos do mesmo ano, o sea, tivemos que cadrar, ao mellor non, porque eu repetín curso,
pero somos do mesmo ano e contou como fora o Teatro Principal de Santiago despois de ganar o certame de contacontos do seu instituto. Pois eu gañei o certame de contacontos do meu instituto e tivera que vir a facelo tamén ao Teatro de Santiago. É dicir, non sei se cadramos en edición, porque eu non gañei, pero quedei entre as finalistas en Compostela. Que fuerte. Non sei se coincidimos en edición, porque eu son do 86 tamén, que cago en tal. Ou se non porque repetín, e se fixo máis anos ese certame. Pode Pero ser. ganei o certame de contacontos do meu instituto e fóramos un compañeiro de instituto de outro curso eu, viñéramos e viñanos acompañando a clase a Compostela a facer o contacontos. E eu era o máximo que fixera contando contos. O sea, nunca con un móvil porque non existía esa ferramenta. Buah, que conexión entre Cando dúas escoitei eso no conversas. podcast, digo, claro. alucinei, digo, buah, pero que eu fixen eso? O sea, ni lembrábao, pero como o tío de cando nos coñecimos, como de lonxe. Claro. Pois sí, viñera co teatro cheo, no Teatro Principal, que nos tivemos que subir ali que me temblaban as pernas. Lembro perfectamente. Que ahora. forte. Entón, bueno, está claro que independientemente xa de que en internet che empezar a ir ben ou non, ou, sabes, ou empezar a montar algo ou o que sexa, Sí. obviamente, xa había algo aí, o sea, Había está cocíanse claro. cousas. Sí, Tamén sí. gañaron certame de escritura, de relatos, Sí. de cartas de amor no instituto. Non sei se un ano ou 2 anos. E despois era unha putada, porque, perdón, non me gusta esa expresión, pero bueno, daba rabia porque poñían esa carta Sí. no pasillo. Sí. Nos pasillos donde está... E claro, pasaba o chaval que a mí me gustaba, que encima él sabía que me gustaba, Sí. e estaba ali como a miña carta, que era en plan, eu me quero morir. Canto tempo ten que durar aí? Pois creo que era todo febreiro ou algunha historia así. E fora como 1 ou 2 anos dixen, non, vou parar de escribir estas historias porque trascienden. Era como Sí, abrirte sí. un pouco un canal. Imagina o que si fago ahora, pero imagina grabando. si fas cancións e tal e cual, e despois No, quedan no, porque así canto aí fatal. pa siempre, sabes? No. Pero bueno, pero sí, claro, pues sería o mismo, supoño. Porque pois a xente quere que concretices todo. Como vas concretizar? Sí, Que o mellor que escribes esa canción porque che sae do corazón nese momento cántala super entregada, non sei, e po non deduzco, queres porque o saber vives nada, moitísimo, e logo en sabes? plan, madre mía, cada vez que teño que cantar esta canción, recórdame a esta situación ou esta persoa. Pois sí, eso lembreino a raíz do teu podcast, o sea, esta semana, e non o contei nunca, creo, porque non me acordaba. Pois por eso que mola, porque mira, entrevistas ao uso terás moitas. Sí. Isto, como non é unha entrevista que é unha conversa, por iso eu tamén falo, porque é unha conversa. Non sei, a mí mólame moito, porque a mí precisamente o que me mola é conversar e a través de eso, pois, ir sacando petróleo da xente. Claro, empezaches na altura da pandemia, de Sí. forma espontánea, basicamente, pois, empezou a ajustar, empezou a rular e empezaches Sí. a... Empecé a ver a miña cara nos perfís de todo o mundo, replicándose. E xente mandándome whatsapps da miña familia de acaba de un primo que vive que sei en Madrid, outro que vive en Argentina e unha chica que vive en Irún. Mira que me acaba de chegar isto a... Bueno, claro, con internet chega a calquer lado, pero eu como pode ser? Entón foi en plan, que mola o que estou facendo, ou polo menos foiseme das mans, eso está claro. Como xestionamos isto agora? É que Pois sempre paliante. lle digo a rapazallada que seguro que ti cando vas a un instio así, pois falas máis especificamente disto, Sí. e eu pois falando do plano meramente musical sempre lle solto a frase de bueno, e entón eu colguei os primeiros temas en internet que a intención de compartilo cos meus amigos, pero xa sabedes como é internet, sabes onde empeza, Sí. pero non sabes onde acaba, pa ben É pa e mal. pa mal. Pasou xa tico de Rosalía, estaba lo dicindo. O de Rosalía, ti mira hasta que punto eu tiña cero pretensións, que Pois- era o ano no que había o boom Rosalía tra, hasta o punto de que estábamos con nese momento no que alguén dicía a palabra Rosalía e a continuación a pregunta era cal. Entón decías ti, Xa. están pasando cousas. Sí. Porque hasta ahora Sí. Rosalía era Rosalía, Rosalía, sí. non había ningunha Sí, dúbida. E agora era como Rosalía cal, e ti, ui, que están pasando cousas. Sí, lembro. E realmente a idea nacera de unha parvada que era que estaba preparando eu, iba a acompañar a Vicente Vázquez, que tamén temos aí un podcast maravilloso con el, Sí, que tamén os coitei. e ia acompañalo a un recital, e entón, claro, os recitais de Vicente, sempre que, polo menos nos que fun eu, a xente di poesía, solemnidade, eso era unha performance, sabes? Entón, el nun poemario era un cumpleanos e noutro era o sindicato de deixadas, con eso dixocho todo, cantábamos Shakira, un puto show. Que guai. Entón, no medio desto, probando cousas para recital e así, dixen eu,
Guau, que molaba xuntar as dúas Rosalías. Ollo, idea que non estaba só na miña cabeza, que estaría na cabeza de moita xente. Bueno, pero hai que materializar. Claro, pero isto é como todo, Leti. La primeira, toca a campana. Eu toquei a campana de forma accidental porque chegou o día de Rosalía e eu non farei nada. Que pasa? Eu esa idea que tivera facendo eso con Vicente, dixen, deixame buscar por azar un poema de Rosalía calquera, mesmo castellanos de Castilla, non é que fora especificamente. A ver, deixame mirar a métrica. E eu via que a métrica cadraba con Malamente, pero faltábame algo fundamental, que era sustituir a palabra Malamente por algo que sonase similar e que encaixase ben. Entón, é a mítica de jaja, que idea tan bonita, pa o caixón. E un día estaba eu en Santiago tomando un café, mirando para o horizonte a xente pasar, e pasou un tipo, e que aí é onde a xente ten que entender como van as ideas, que ás veces hai que deixar cousas repousar para dar co clic das cousas que che faltan. Esa é a diferencia entre facer as cousas pois igual con máis calma ou facelas ás prisas e así. E pasa un tipo con a camiseta que puña así todo xunto. Mala gente. Eu quedei-me mirando para a camiseta e quedei-me mirando. Mala gente. E eu, guau, teño, sabes? Sí. Entón, lembro que daquela eu xogaba fútbol. Lembro que era un domingo, que era o día de Rosalía, toda a xente subindo cousas e a min, eu, cando me acordo, tarde mal e rastro eu non farei algo. Entón, a mediodía, puxenme aí a trastear e a non sei que, non tiña tempo para moito máis, gravei a canción, ben vedes, son 2 planos chunguísimos na miña habitación super mal feitos, e puxeme a montar o vídeo, pero xa non me daba tempo de rematalo, porque tiña que ir xogar. Fui xogar o meu partido placidamente, volvín pa a casa. Sigues como remoendo de fondo, seguramente, sí, porque a mí pasa, ti sigues remoendo na idea de... Tío, eu estaba como rollo de, vou no colgar... tía, vou no colgar tardísimo, sabes? Que gracioso que vou facer algo para o día de Rosalía cando xa rematou o día de Rosalía. Pero tamén está ben, porque dá rabia subir cousas de letras galegas e de letras galegas. Sabes o que te digo? Sí. A mí dá moita rabia. Entón subino, xa pasaban das 12, subino así rollo de, bueno, ademais eu antes, agora teño algo máis de, o sea, non tendo moitos seguidores, teño algo máis, entón xa aínda que intento ser eu, porque eu creo que das redes poderemos afondar nisto, que despois de terme encorsetado por ideas que che meten dende fora, acabei vendo me dejáis todos en paz, vou ser eu mesma, que non queira que non me siga, porque vaime mellor sendo eu mesma que intentando complacer ou ceñirme a un estándar. Pero bueno, o tema é que non hai nada mellor como a autenticidade. Antes eu falaba a xente máis como se tivera un grupete de amigos que non tal. Entón eu, bueno, xa sabedes, levo tempo sen colgar nada, fixen aquí esta movida, pois ya tal, así, foi como un pouco así, pum, e solteino. Tía, levanto mo día xigeante. É que eso, a min pasou eso literalmente. Guau, tía. O sea, que hasta esa semana hasta me chamaran de... Tía, que eu tiña 100.000 visualizacións en 4 ou 5 días. Como que me deitas, te levantaste con 10.000 e xa en plan, buf. Pero despois, se sumabas todo, en plan, varias plataformas, que ao final todo sai do mesmo sitio, pero era casi 1 millón de visualizacións en todas as plataformas, era como, hola. Entón é unha paranoia, pero volvemos ao mesmo, volves a repetir o patrón de a clave do suceso é deixarse suceder. É dicir, non... O músculo traballas, exprímeste creativamente, ao final tes unhas ferramentas, porque a veces se utiliza sobre todo para recursos de guións longos. Claro. Pois ao final tes aí a comedia tamén ten as súas reglas, que eu non as sei porque non as aprendín, que eu estou facendo pero hai que isto de aprender rodando. Sí, pero hai que está claro que ten que haber un traballo detrás. E sentaste nun ordenador, eu monólogo escribino sentándome nun ordenador exprimindo a cabeciña. E despois a partir de aí, pois vas no coche ou vas paseando, como dis ti, pois vas tomando un café e dis, coño, pois isto vou non meter neste punto. Pois isto, e vas aumentando, vas ramificando, que a inspiración está aí fora. O sea, ti non te é moi guai cando ti tes unha efervescencia encerrarte. Eso é importante, encerrarte, e ten que ser así, creo, pero ten que haber unha simbiose entre sentarte, escribir, encerrarte, tal, e mundo, vivir, cine, ler, salir, abrir a mente, sí.
Eu creo que é importante. É que eu aí atrás fixera un curso de proceso creativo con Capicúa, que é unha rapeira portuguesa moi coñecida e que a min mólame moitas cousas dela, pero principalmente como escribe, o sea, ten un enxeño, tía, usa tamén a linguaxe, fai xogos de palabras, incluso tira de o que eu chamo unha certa retranca, non? Sí. Porque en Portugal tamén hai como unha retranca portuguesa, e eu admiro a moito, e ela era ali, era online, e a peña, e como faz, sabes, como pensando que houbera un secreto da Coca-Cola, unha milagre, ela entrenando un músculo creativo. Sí, todos traballa, os días, tía. Eu dicía, eu, por exemplo, non teño esa disciplina, porque ou estás a unha cousa ou a outra. Sí, claro. Entón, claro, eu ojalá puidera ter é algo, claro, que me gustaría camiñar, de ter unha disciplina dentro da miña semana, que puidera dedicarme só ao plano creativo a nivel sachar. Pero plano creativo. volvemos ao principio da precariedade, non? Precariedade, porque non podemos vivir desto. No, claro. O sea, ollo, vivir desto. Que queredes? Vivir da cultura, vivir da música. Sobrevivir, o sea, imagina... Ter a tranquilidade de poder pagar as túas facturas. Eu non falo de que me caen cartiños do ceo, eu falo de crear unhas dinámicas de traballo, unha serie de cousas, sabes? É como diste, rentabilizar todo o que estás facendo. Non para ser rica, para vivir. Bueno, no noso mundillo nas redes sociales hai, de feito, hai un engaño con todo eso. E eso tamén é interesante. Gustaríame afondar neso, porque, claro, non sei se, o sea, se queres non entramos aí, pero xa o digo en plan curiosidade, que é, que cifras estás manejando ahora mesmo? A plataforma de por sí non monetiza. Non, falo primeiro de cifras, audiencia. Falemos de audiencia. Agora mesmo teño 50.000 seguidores entre as dúas plataformas. Vale. Se as queremos desgranar, pois uns 20.800 en TikTok ou 700, non sei. TikTok agora está me costando un pouquiño máis. Tamén a verdade que estou traballando máis en Instagram porque facilítame máis o traballo, sobre todo crear comunidade e demais. En Instagram andamos por, non sei porque digo andamos, fago todo sola, pero bueno, porque sin seguidores e sin comunidade non habría cifras. Claro. Isto tamén o quero ter sempre claro. 28.000 persoas, máis ou menos, sí. Vale, entón andamos eso que dis, máis ou menos en torno a 50.000. Sí. Vale. Máis ou menos esa audiencia que está manejando ahora Leti, que é unha personita, unha unidade personita. Sí. Como di. Sí. Mira, non sei bueno, tamén merece un vídeo de unha unidade persona. E teño escrito donde anoto as cousas, que é nun grupo de WhatsApp que teño comigo mesma. Ti viches Paquita Salas? Nacos, non me sei os diálogos. Pero Noemí Argüelles, viches algún meme de Noemí Argüelles dicindo é que en TikTok eso un seguidor hoy por hoy es una personita que tú le dices tírate dun puente e se te tiran. Pues, sí, así. ¿Sabes? Creo que usou ese recurso Sara Seco para responder a algo. É que só ver, o sea, os que sodes creadores de contido, aínda que non vexades a serie, só ver os fragmentos de Noemí Argüelles dando clase. En TikTok dá moito. Dando clase de cómo triunfan las redes sociales. Cuantos máis jascas e máis jascas, mejor. Sed poetas urbanos, sed creativos con el jasca. O mellor ainda podría vivir mellor se me fiara desas clases. Teño que ver a serie completa agora que estou na casa e teño tempo. Bueno, estou na casa e teño tempo. No, porque tens que crear moitos vídeos. Teño que crear moitos, presionar o cerebro para... Pero o rollo é ese, vale, unha personita que ten esta audiencia. Vale, entón, esta audiencia é caramelito para moita xente, no sentido de... Bueno, non vou entrar neste xardín porque senón son unha valla publicitaria, podes dicilo. Claro, eu agora son unha valla publicitaria, son consciente. Claro, a miña imaxe é unha valla publicitaria. Aí onde está? Que pasa? Claro, ti no momento no que as marcas ven que alguén pois ten para min incluso vai máis alá. Ás veces non é só eres unha valla publicitaria, senón dicir, quero que sí que vexo que esta marca que a miña marca, pois eu que sei, algunha marca que traballas que é artesanía ou así que diste. As que teño posto, o sea, creo que estou vestida. Claro, apenas que o podcast, pero teño unha sudadera de unha artesa galega pendente. Aí está galega, iba che preguntar pola sudadera. Pois sí, é dunha moza. A ver, patrocinade no lo podcast. É broma. Eu fixenlle, non viches no anterior, facémoslle publicidade todo Dios gratis. Así non se pode. Non podo. Así non, eu fixenlle publicidade gratis a moita xente, Eu tamén o facía e agora cando parece que queres cobrar por algo es como, pero non. Sabes esa leite que descubrín que podes cobrar por publicitar cousas, sabes? Bueno, é moi interesante. Sí, yo no. Bueno, es moi interesante descubrilo que non, bueno, en fin.
No, pero mira, imagina poder ter un equilibrio perfecto entre, pois mira, pois ao mes só vou aceptar X cousas publicitarias, porque se o teu contido empeza a ser un desfile de marcas todo o tempo, non sei hasta que punto non che influye na audiencia se estás todo o tempo publicitando. Correcto. Gusta moito esta pregunta, aparte creo que non me fixeron nunca. A mí, polo menos, pásame como espectadora. Non me están solicitando marcas todos os días. Tamén é certo que non me anotei en ningunha destas plataformas, porque logo sí que nos mandan, eu teño un correo electrónico asociado no que ti podes acceder desde as redes sociais nas que traballo, contáctanme páxinas ou empresas que son bancos para influencers e marcas. É dicir, donde unha marca grande, que non vamos nomear, pero imagínate, quere chegar á audiencia de entre 30 e 45 anos, que creo que é onde teño o meu ratio máis alto, entre 25 e 45 creo que está o meu. Mulleres e de Galicia. Pois collen e van a ese banco e solicitan un perfil, entón seleccionante. Claro. Existe esa modalidade, eu non me estou inscribindo en ninguna porque a maior parte das marcas que se traballan aí, bueno, pois son outro tipo de marcas máis grandes, sobre todo que creo que é para outro tipo de contido. Eu non estou intentando enfocar a miña carreira profesional ou que a donde eu quero chegar creando contido non o quero facer a través das marcas. Claro. Evidentemente terei que comer, pero non me están chegando todos os días, a maior parte das que me chegan son pequenas. Sí. Entón eu empecé a facer publicidade pois por produto. É dicir, eu poño esta sudadera túa, ensino e a xente, pero claro, pois vou vendo as páxinas das marcas das que eu poño a prenda en ese momento e ti entras e vas vendo como lles aumentan as cifras e dis, oye, para que estoulles aumentando as cifras e eu realmente é tempo. Primeiro, que estás poñendo que dis ti a túa audiencia en xogo, porque se estás continuamente anunciando cousas, parece que estás tirando máis por valla publicitaria. Eu se quero consumir publicidade, non preciso entrar no teu contido. E agora falo como mera espectadora, porque hai que saber en que plano se fala en cada momento. Como mera espectadora, eu debo dicir que de forma inconsciente a min porque hai xente que agora está facendo moi ben, que parece un vídeo normal e ao final te mete el tal. Entón, a min se me metes a nivel creativo, que pasa? Que eu podo ver un vídeo publicitario. Ora, imagina se ti, por exemplo, cal é a túa afluencia de subida de... Normalmente, cada canto está subindo un vídeo ti de media. E agora, desde que estou na casa, intento que sea un diario máximo un cada 3 días. Nunca deixo que pasen máis de 3 días. Vale, entón, imagina que nunha semana de 4 vídeos que me subes, 3 son publicitarios. Que va. Es que me... Sabes, é como que a min, eu teño deixado de seguir xente que de repente, cando me descuido, é como rollo, tío, ahora solo me metes publicidade, intercámbiamo con outras cosas. Que entendo que é preciso, quero decir, porque ti tes que soster as horas que lle dedicas a crear contido, obviamente pero... sí, pero tamén che digo que con que me pasa eso, curiosamente non foi principalmente con creadores de contido, foi con xente famosa. Sabes que ti eres famoso pois porque saes na tele, saes na radio, saes non sei que, sabes, xa tes outras plataformas das que ti comes, nas túas redes, por ende, eres famoso e ás veces creas contido e a mí me mola e sigo-te, por eso che sigo porque boto unhas risas, pero se de repente te me estás convertendo nas pausas publicitarias da Antena 3, veña, eu digo, pois deixoche de mirar as stories porque me estás facendo publicidade todo o rato, quer decir, algo que me pasa a min como espectadora. Por eso creo que sí que creo que nese aspecto os creadores de contido se lo curran máis, porque incluso moitas marcas xa che demandan de, tía, non me fajas un mero que bonito el disco de MJ Pérez, fantástico. Claro, no, que logo as exigencias de certas marcas tamén son as que son, quero dicir, non é simplemente escollo a ti, fasme esta publicidade ou fasme esta colaboración e punto. Que chamamos de colaboración, bueno, para min colaboración é o que estamos facendo aquí hoxe ti máis e unha, cando hai cartos é unha publicidade. Chamamos de colaboración é sona mellor. Pero entendo que fai falta unha parte e que eso tamén mantén o resto, eso é lóxico, podo entendelo. Pero pídenche chegada, idade, cifras, estruturanche o contido. Eu non quero que ningunha marca me veña a min a estructurar a miña maneira de facer o contido, porque se quixera facer eso, seguramente tamén podría traballar con axencia de comunicación e tería moitos máis traballos. Pero creo que aí é onde diferencio, polo menos eu, influencer de creadora de contido.
Claro, e despois Se creas contido, ti creas contido. ti Ainda que logo podes- metas algunha colaboración. Se eres influencer, eres influencer. Claro, que por exemplo, as influencers que Lifestyle e todo claro, esto. ese rollito que ou por exemplo estas que triunfaron Tamara moito Gorro, toda esta gente, non sei como se chaman, Claro, todas estas que, pois mira, eu teño moitos seguidores e simplemente, pois mira, hoxe unha freidora de aire, mañá un hotel que me non sei que, Sí. pasado mañá algo que non ten nada, sabes, todo así, todo lo que me caiga, Claro. venga, Sí. igual farán unha selección, pero é todo publicidade, porque eso xa se dedican a eso. Normalmente, a xente que sodes creadoras de contido, pois, por exemplo, ti non é que teñes un contido específico de yo hablo deste tema, ti falas un pouco hoxe dunha cousa, mañá de outra, Sí. da vida en xeral. Eu creo que Sí. é o que lle mola a xente da túa movida é que, pois, cosas que son moi evidentes, pois, como ás veces, pois, o que dis tío, de dar unha contestación co tema das cabras ou así, pois, que eu ás veces o que me pasa contigo, que é que eu vexo un vídeo teo e digo, gracias Leti por decir eso que eu non sabía decir moi bien Ves, dicho, pues moi eso, ben. eso é o que máis me gusta. Que mola de ti. Tampouco que ás continuo, veces... ter razón, que No, hai vídeos que son no, como claro. ter razón. A ver, é a nosa razón, non? No, pero sí que é verdad que ás veces ti dis cousas dende o sea, ademais que para min eres a representación máxima da retranca e Iso ao sí que é un xeito que tes de orgullo, porque é o que dicilo que ao final eso para min é como varios elementos que ao xuntarse bingo, sabes? É así. Sí. Entón, para min esa é a clave do É moi innato, suceso. Sí, eso é un suceso moi taberneiro, suceso, é o moi de taberneiro, sí, levo sí. toda a vida criándome de xeito que contestaríache, pero non che quero contestar directamente. Entón Entón vou dar unha voltiña sí, e é sí, aplicar sí. eso a cousas que se nos pasan pola cabeza de temáticas do día a día ou do tema do momento do que xurda, vamos. Que pasa? Que por que molan tanto os teus vídeos son tan compartidos? Porque certas cousas que dis eu digo, que ben dito está, eu non o diría tan ben, doulle a retweet. Sí. Bueno, dalle a A compartir, compartir, sí. e porque E a min dasme a vida nese moitas momento. cousas que a xente comparte é porque é como, mira que di Me este. siento identificado. É ese, entón sí. é ese. Eu creo que esa ou porque a tú clave do teu veches esa contido. conversación, é dicir, eu creo que moitas veces pasa de hoxe fago un vídeo de Samaín, xusto falache con calquera de, bueno, que Samaín mira isto tal, e eu fago o vídeo de, Sí. mira, xusto o que che decía hoxe pola mañá, Sí, que tal. sí. Eu creo que parte moito de aí. Claro, que ao final bebe É dunha naturalidade, persona sin que máis, está non? presente, viva e atenta e forma parte da nosa Claro. sociedade. E tamén porque ten tamén bastante éxito, porque ti tes eso atópalo a nivel, pois, unha persona de Madrid, non sei canto, e que falta só. Falta ter xente daqui, da nosa realidade daqui Sí. tamén. Entón, por eso... E a pois, retranca a retranca non é quero a tirar de retranca morriña non que non sou yo esta marca de supermercados, ni muchísimo menos, ni me pagan nada, pero non é nosa, tío, non hai é sarcasmo, pero non é, porque Pero dígoche, no, pero non che claro. digo. De feito, moitas das reviravoltas que eu lle dou aos vídeos, algunhas sin querer, porque saen Sí, automáticas, é que xa non sale así, é que está... e outras que sí que están pensadas, moitas eu creo que non se entenden, hasta que, No. quero dicir, reproduces o vídeo unha ou dúas veces e colles outra distinta. Moito hater madrileño, con todos os meus respetos, Non se ás enteran do que veces digo, protestan de que estás dicindo non sei que porque están lendo as cousas literais. E eu unha vez tive unha agarrada con un tío en Twitter que eu pa que entro nestas cousas. Ai, é que o Tía, Twitter... é que tive unha Twitter tive es unha la agarrada. voz gris Sí. que falábamos ao principio, pero como gilipollas. Sí. Que eu entro, Vou ter que poñer un meme entro deste polas tipo. mañás para informarme, dai tamén saco ideas, pero buf. Mira, vou ter que invertir porque ahora estamos grabando cun sistema. Si lle vixo algo detrás dos podcasts, non falo xa Que de terciopelo. No, mira, Parece ves, terciopelo. solo dá, Bueno, que vos non dá estades sensación, verdad? Pero ten Isto é aquí gracioso que esteamos facendo isto cando isto non é visual. Estamos aquí as dúas con un dedo. Estamos acariciando tocando unha unha plataforma. Focusrite, é dicir, unha tarxeta de son, é dicir, un Porque dispositivo parece electrónico. terciopelo, bueno, da igual. Estámoslo acariciando, isto sería digno de ver. E temos Igual unha mesa suben chos argentina. likes. Ai, si, Bueno, despois se caso. cara sacamos unha foto a Por isto, que suposto. se vexa esta tela andina que Non- me trouxo Ailén Kendelman da panadería de Argentina. Non podemos deixar de Influencers, influenciar es que la la cabra influenciación. a cabra, jajaja, tira Tira ao ao monte. monte. Falando de cabras e de madrileños, mira que ben fío. Mira, a mí onde máis xente me sigue é de Madrid. Bueno, hoxe adiantoulle a Coruña. A Coruña, Vigo, a Madrid andan aí ao pique, pero normalmente Madrid con moita diferencia. Creo que alguén máis xa o dixo aquí. Ou, bueno, a mellor estou mesturando datos. Non sei. Sígueme moita xente de Madrid.
tamén quero pensar que é porque hai moitos galegos en todos os lados, en Madrid vive moitísimo número de persoas e tal. Moitos son fillos de xente que se foi para alá Sí. e que está como reaprendendo tamén a lingua. E moitas cousas seguramente se lle escapan. Pero estou segura de que fan o esforzo de entendelo porque lle dan valor ao que digo. E porque seguramente mamaron de seus pais ese xeito de decir as cousas. Pero despois os vídeos que son máis virais, que teñen máis repercusión, son nos que me meto cos madrileños. Pero é que non é que me queira meter cos madrileños, joder, pero é que poñen un bandexa. A ver, quero decir, amigos madrileños. Quen deixa o coche no muelle? Quen o deixa? A xente que nunca ve o mar. Tamén che digo, é que o problema non O é que que, non se mira, sabe comportar nun ti medio. imagina que quen deixa o coche no muelle é xente que normalmente cando fala de nós, fala con nós ou se dirixe a nós, Sí. o fai con todo o respeto do mundo. Entón ti dis, ostra, poderás dicir, mi má, deixou o coche no muelle, pero non seríamos tan cabroncetes como somos, de non ser, porque se a mí me estás chamando parvo, non sei que cabras, non vou dicir o que decides porque é moi fuerte, ignorantes, paletos, si Sí. sempre que narcotraficantes. Pero non se ofende quen non Quero quere. dicir, si ti Sí. sempre estás metendo esa leña ao lume, pois eu entón, cando vexa que ti que vas como son o máis listo, o máis inteligente do mundo, ou cousas que a mí isto toca moito, que é o acento. Outro día houve unha tipa que se riu de min Pero polo que hai meu xente acento. aquí subindo vídeos Ollo. imitando o noso acento, Mal, galegos, porque podes imitar, polo menos imitao ben, sabes que podes imitar ben. O tema é que outro día, mira hasta que punto isto, cunha tía reuse do meu acento. Vale, eu si falo castelán, teño moitísimo acento, entón podo entender que te chame a atención, vale? Ahora, cando te estás rindo do meu acento e te estou falando galego, tío, que é como o rollo de que se estaba partindo o cu de min do meu acento falando galego, e eu dicindo, wow, non sei que acento queres que teña, tía. Queres que che fale Sí. galego con acento de Madrid? que Faloche galego? Elimino Choene Velar. No, pero penso que moitas veces facémonos mal desde nós, no sentido de a miña que non me afecta en absoluto. Quero dicir, eu teño acento porque teño identidade, porque teño lingua propia. Lo siento por ti, eres monolingüe pobre, lo siento. Quero dicir, non vou a finxir un acento neutro cando non o teño, pero é que nin o teño, nin o quero ter. Eu entendo que poidas hasta certo punto dicir, bueno, pois quero xogar co acento e Sí. igual quero que se me note. Podo Sí, entender eso, é como sí. si ti falas inglés e non me vou dicir hello, how are, sabes? Entende, É que sí, dicir, sí. intentar pois xogar cos acentos, vale, guai, pero eu sei de xente galega moi galega que cando falan castelán non é que intenten reducir o acento galego, é que ademais ponen un acento É que falan como de si fueran de Madrid de toda Sí, a eso é vida. renegar que de dis ti, sempre, Ostra, sí. perdona, pero parece isto un sketch. A mí pareceme un nivel de incultura, un sketch. Me parece literal. A mí pareceme un sketch de incultura tan Estamos grande. ofendendo a xente, sábelo. Bueno, a xente tamén Estamos sachando haters. non se ofende quen non se quere ofender. Por eso eu digo, mira, eu digo que cada un que faja o que lle dé a gana, pero deixe de rirte non de me min. uséis el O sea, acento para ridiculizar, tío, claro. porque te estás ridiculizando ti. É O sea, dicir, eso é no sentido de, a min, eu sí que me, é dicir, e vexo como natural e tal, e tal, que alguén me diga, boa, tía, que acento, a min pasa máis veces, que me chaman, sabes cando te chaman para vender cousas, seguido das telefónicas. Eu contestolles en galego, entón se acaban me colgando. Sí, eu uso ese recurso, moi bueno, gente, contestades en galego, Vos pum, decides, colgan. boa tarde, se falade rápido, en plan, boa tarde, en que podo axudarlle, aí xa Xa din, pétalles a E cabeza, colgache o cólganche. teléfono, Sí, é un bo truco. Pero de as veces de pa movidas así, pues dale de repente decirme, anda, por tu acento diría que eres gallega. Eu, non soy andaluza, sabes? E empezan e petan, porque claro, estou Retranca. tirando de retranca. Pero sí que tanto me ten pasado decir, anda, que acento tes, de que lles chama atención, punto. A mí ese comentario non me ofende. Ahora, cando ti estás facendo unha conversa todo o rato poñendo o todo no meu acento, tío, tes un puto problema e ese problema telo ti. Porque é o mesmo que cos andaluces tamén se pasan chamase tres complexo de pueblos, inferioridade. tío. Eso é que Claro, eso é que a estar aí, mensaxe bum, que che intentaron soltar, pois que che acabou calando. Pois sinto por ti.
bonito ter dos identidades, e sobre todo, o sea, dous idiomas, sobre todo ter unha identidade Claro, propia. entón, pero bueno. eso é o que é, eso non quita que ti pues, fagas o esforzo de que cando fales calquera outro idioma, pues, eu que Intentes sei, falalo ben. Intentes falalo o mellor posible, adaptándote mellor ao idioma pertinente, etcétera, etcétera. Eu cando falo portugués tamén teño acento, e non é acento, é o acento que non sei nin que acento é, pero eles detectan, Claro. saben que eu non, o sea, din, falas moi ben portugués, o que me digan, claro, tes acento do norte, pois do norte ten que ser, porque do norte son, Claro. sabes? Entón, obviamente non vou ter acento de Lisboa. E a quenes non falamos portugués, bueno, primeiro que Lisboa, en galego, a mí xa me teñen en plan, como non te esforces, o sea, eles pensan que ti Sí. falas castelán mal e que intentas Sí. falar portugués e Sí. que falas isto. Sí. Eu, algunhas veces, primeiras veces que baixei a Portugal, sobre todo de Porto para baixo, intentar explicarlles, no, porque que Galiza, que está, porque históricamente, chega un momento que non. A ver, realmente Percibo que con Brasil pasan menos eso, Sí, con Brasil hai máis... mira hasta que punto é que incluso os propios portugueses admiten que cando empezan a ver, pois, por exemplo, saltalles un vídeo en brasileiro, pois costalles o chip, tardan en adaptarse. Sí. Pero, bueno, é que isto dá, sinceramente, Para isto outro dá para podcast. outro podcast. Sí, sí. Bueno, podemos coller o Pero fío bueno, que me vou moito. volvendo ao Sí. Rejo, porque son eu a primeira que me vou polos cerros de Úbeda, claro, que eu decía eso, uníamos o tema de a audiencia que tes, o feito de que os teus vídeos pues, teñan esa aceptación por parte do público e así, e despois aquí hai unha perspectiva que é a xente que ve as cousas dende fora e a cegas pensa, influencer, xa vou dicir así, eres famosa, eres influencer e saes na tele, non sei que, tes moitos seguidores, entón a xente pensa que estás nadando no carto, que das plataformas te estás forrando, mentira, e que de patrocinios te estás forrando. Entón, cal é a realidade que hai detrás disto? A realidade que hai detrás eu falo a nivel noso, quero dicir, a nivel de creación de contido daqui, non? Eu non sei fora, supoño que si que falábamoslo antes, manexaste noutras cifras, tamén é verdade que tens moita máis competitividade, ao mellor hai máis marcas que queren acceder a ti ou non porque vas a ter un abanico máis amplo de creadoras de contido. A realidade é que as plataformas pagan algo céntimos. O sea, eu creo que só fixen unha retirada, este é o 3º ano que estou creando contido, fixen unha única retirada da plataforma do signo musical, porque hai como un contrato de confidencialidade, pero bueno, non chegaba a 50 euros en 3 anos. Da monetización da propia plataforma. E agora na que estou agora, que é a de Meta, bueno, estamos indo polo de me pago el cheque azul, entón hai xente que paga o cheque azul pensando que supoño que así vai ter máis alcance, eu sigo me mantendo en non pago o cheque azul, monetizo, pero tamén céntimos. Sí que obtes algo de marcas, pero é que é o que falamos, é o noso sustento. E despois de vídeos colaborativos. É dicir, eu ingreso algo a través de redes sociais de, pois mira, teño esta proposta cultural, se ti me fixeras a promoción, pois eu pagoche X. Claro. Entón, de aí, o sea, son axencias de comunicación ou artistas que se poñen en contacto con nós ou organizacións de eventos como no que coincidimos a última vez, que, mira, quero ter chegada, quero ter alcance en redes sociais e quero que me fagas ti a promoción. Claro, que eu mesmo, por exemplo, exemplo, de onde recibimos eu ingresos. podo decir, bueno, mira, pois vou sacar un disco e vou poñer tanta pasta nesto, tanta pasta no outro, e podo valorar como unha pata máis, pois dicir, en vez de meter pasta nesto, vou meter pasta nunha persona que me axude, sabes, sin que sexa, sabes, despois pois, é o que falábamos antes de mero spot ou facer algo pois que poidas que non sintan ese rollo. Eu creo que tamén é importante cando te dirixes a un creador de contido que non lle fajas un corsé e te fíes un pouco tamén de él, porque coñece a súa audiencia. A xente ten que aprender que un creador de contido non é como si ti pois contratas unha cuña na radio, que ainda así vanche asesorar os da propia radio, de mira, mellor meter esta música, mellor facelo así, sabes, vanche asesorar, ou moita xente que pasa, a maior parte de marcas que están fartas de publicitar, directamente poñen todo en mans dunha axencia de publicidade que xa fai toda a creatividade, entón xa hai como unha coherencia. Eu iría xa asesorando como penso que vai encaixar mellor, pero basicamente son as nosas fontes de ingresos, e despois
ir a dar charlas a institutos, que a min é Sí. unha das cousas que máis disfruto, e logo agora que estou tirando polos monólogos. Logo non sei o resto de creadoras, si que teño trato con algúns deles, hai bastante bon rollo en xeral, pero máis ou menos dedicámonos a eso, charlas, eventos culturais, colaboracións, pois, xa sexa máis marcas, máis culturais, pois depende un pouco o tipo de contido que teñas. E agora co tema dos monólogos, claro. Pero que monetizo é todo externo a través da rede, nunca a través da... Pero claro, estás acostumbrado a que che metan influencers de lifestyle de nivel, como se chaman estas chicas, as Pombo e todo isto, Claro. que o que dis ti, que están aí tomándose unha cesta de fruta fresca na beira dunha piscina, ou a Marta Díaz esta que lle acaban de facer un documental, con todo o respeto, que evidentemente esa xente ten un nicho, e eu quero respetar a audiencia desa xente, Sí, pero porque está- algo lles aportará. Pero sí que hai unha distorsión, por así Pero, dicilo. claro, Sabes, Claro, da realidade. a xente ve eso, viven en mansións e despois pensan que aquí, claro, eres influencer, tes 40.000 seguidores, eres rico, literalmente. Non sei ti, No, pero eu teño non a son rica. percepción, porque ainda falaba onte cun compañeiro músico, non? De como as redes sociales engañannos moito, porque además moitas veces entre nós frustrámonos e falamos entre nós de dicir é que a xente, no, perdona, a túa percepción da xente, que Bueno, que esa é ti outra. estás nese Pensan que círculo, te coñecen. claro, estás nese círculo, controlas eso, pensas que eso é daquela maneira e despois resulta que sales ao mundo e ves que hai xente que non ten redes sociais. Sí, pa empezar. Sí, sí. Que estamos perdendo a perspectiva de que a ese público tamén hai que chegarlle e estámonos olvidando completamente del. Sí, sí. E para min, e cada vez estou máis caendo máis na conta, que para mí é un público incluso máis valioso, porque ás veces estou intentando contentar a xente que non vou contentar, porque se move antes polo que lle diga o rebaño, que polo que che poda decir eu, a esa xente cóstame máis chegarlle que igual facer un malabar para intentar chegar a xente que non ten redes Sí. e que a nivel físico a mí me costaría máis ou me suporía máis esforzo, porque Sí. esa xente igual viene e se queda para sempre. Sí, a min pásame na miña comunidade. A min o feito de que me siga xente de unha idade máis alta, a mí non me sigue moita xeración Z. Claro. Sí que hai xente que me sigue a raíz de ir a institutos ou a eventos ou vas a eventos onde hai máis xeración Z, pois coñecémonos e vemos que sí, que temos unha diferencia de idade, pero que é unha liña imaginaria que podemos entendernos e que seguramente eu lles poida aportar algo e elas a min tamén. Pero a min hai xente que me sigue maioritariamente é maior. Sí. O sea, da miña idade ou máis. Pero Sí. son xente super fiel e que ten as cousas moi claras da mesma maneira ou do mesmo xeito que eu non podería crear contido como fago agora con 20 anos e fago agora con 30 e pico, porque hai certas cousas das que teño unha idea máis formada, eu teño outra madurez, afronto as cousas de outra maneira, pois Claro. comezando polos comentarios desa xente, etcétera. Pero bueno, Claro. logo xente que non te sigue tamén te para na rúa para decir, casi sempre son cousas boas, pero sí que pensan que te coñecen Aí onde está? e Eso teñen a tamén- imaxe distorsionada, que é o que decías A ti mí tamén totalmente. pasado, pois por exemplo, bueno, si a Pablo Meixi coñecía en persona, pero a quen foi hai pouco, non sei a quen coñecín, a unha persona que coñecín en persona, pero que nos coñecíamos antes de redes, e que eu cando coñecín a esa persona en persona era como que, teño a sensación de que che coñezo dende hai moito. Depois pode pasar para ben ou para mal. Claro. Está o feito de desvirtualizar e outro momento tiven a sorte de que toda a xente que fun desvirtualizando, non te meto ti nese lote porque te coñecía de antes, Claro. En xeral foi para ben. Pero hai que facelo, Pero o sea, non con todo o mundo ten por aínda que que ser ti para teñas ben. esa sensación, eu digo, por favor, mentalizadevos dunha cousa, que cando vaiades a un alguén, pois eu que sei, un creador de contido, un artista ou tal, que todos temos a nosa idea desa persona, acercarse con respeto. Nunca traballaches con esa persona, non coñeces esa persona, non sabes como é, e sobre todo que ao redor de cada persona hai unhas circunstancias. Sí, e Sabes? logo hai como unha parte de morbo tamén, a min con eses comentarios sempre me pasaron máis con xente de tele, de ir á tele a facer algo e como é tal. Pero sí que é certo, o rollo é ese, que ese Esa xente rollito, ese costalle moito morbo, sabelo, vai o sea, moito diferencialo. pois eso, que a xente coñecida, non? É como que sempre hai como un querer ou ter esas cousas na cabeza de que ten que haber un máis alá ou ten que haber un Sí. tal e haberá con quen o axe e haberá con Sí, quen seguro. non, sabes? Haberá con quen Claro. non lle busques tres pés ao gato Sí. porque non ten nada que ver. Entón, claro, eu entendo que, por exemplo, no teu caso, estás poñendo a túa cara, estáte vendo moita xente, e estás te expoñendo pois precisamente a iso, que hai xente que tamén di, bueno, isto dicía o Cañotas moito, que decía el, claro, cando eu dicía, que ás veces paranche pola rúa tal, e é difícil ás veces xestionar que estés tomando un café e saber que che están recoñecendo e que non tes esa liberdade de tes que ter cuidado co que dis, co que faz Sí. tal. El decía, sí, pero en parte vai co traballo, e eu tamén asumo Sí. iso. Sí.
Entón, Eu levo mal os cuchicheos e é o máis habitual e dame non, ou hai unha certa mirada que eu recoñezo que é a mirada de estoute coñecendo, estou pasando o proceso de, bueno, isto na miña mente, pero que, Sí. pero que casi sempre se repite o mismo patrón, no? De, que fas aquí? É como, estás fora do móvil, sabes? Claro, en Santiago vas, imagínate, a centro comercial ou que sexa, en plan, mira, estás aí. En plan, ben, estás aquí, eres ti. Sí, ben. Direiche algo, non che direi nada, como podemos acabar con este momento incómodo. Preferiría que a xente se acercara e che dixera cousas antes de que desas Sí. miradas. Pero a xente eu tamén entendo que o fai como por respeto, por estar no Claro. teu espazo persoal, deixo o teu espazo persoal. Hai que ir acostumbrando, a ver, tampouco me está pasando continuamente, pero hoxe agora, antes de vir para aquí, que me ausentei 10 minutos, pasoume 2 veces. É como, bueno, vaste acostumbrando. Vai no lote e o lote a min compénsame porque por hora é todo positivo. No momento que non me compensara, deixaría de facelo. Ainda que non sei como se fai eso de borrar todo o que está aí. no, a ver, eu creo que é o sea, é o que digo sempre, traballar de cara ao público, o sea, que ti dirás? Dun público tan masivo, Claro, porque vas a estar traballar nunha tenda, pero non é o mesmo. Traballo nunha tenda, ou traballo nun bar, tamén traballo de cara ao sí, público. pero non é o mismo joa, alcance. Home, non é o mesmo. Pois igual traballas nun bar, coñécete todo ao pueblo, si foi ao bar nalgún momento, sabes? Pero eu non sei canta xente pode andar con un vídeo no peto, no seu móvil, Claro. ca miña cara. E pensar A ver, que tampouco tamén pasa nada, que non soy yo aquí, a pero... xente que crea contido pa ben ou pa mal, ao estar exposta ao mundo e estar o teu careto por aí adiante, inda que ahora borres absolutamente todo, van a estar cousas Sí, túas rulando, Eso sí. o día de mañá ti queres orientarte cara a outras cousas e sabes, xa tes eso aí, xa non hai cousas que non vas a poder Por borrar, eso creo que hai sabes? ser moi consciente do que se di tamén. Sí. É dicir, temos a oportunidade, temos un altavoz, pero temos a oportunidade de revisalo, de editalo, e eu miro bastante ben, aínda que hai veces que subo algo e pois xerase tal polémica, na maioría que non contas. Na maioría dos casos por incomprensión, e logo sei que hai outro temas que máis polémicos, pois o que falábamos antes, pois lingua ou algo político, algo que eu sei que aí sempre vai haber máis chicha. Pero bueno, intento sempre revisalo de forma que quede claro que en ningún momento nada do que se di é ofensivo, con voluntade de facer dano, nin de que, pois, que a interpretación de cada quen... Hai quen che dé paus. Entendo. Eu vexo moito de levas paus e dis, e Pero levas que paus non me e non dis. avergonce, que non o día de mañá diga como puiden decir isto. Eso sí que teño que Claro. ter moito tino, de non quero... Pásame un pouco como che pasaba a ti antes ca música, que sentíme super identificada no de escoito discos do principio, ou temas do principio, e digo, como podías facer? A mí pásame... Eu non é que teña vergonza allea do que fago. Eu que fago no momento creo moitísimo nese Sí. vídeo, pero hai unha evolución persoal, entón miro para atrás e digo, madre mía, son a mesma persona. Pero unha cousa é eso e outra cousa é avergonzarte do que fas. Eu creo É que eso non... Eso hai que saber. Hai que O que saber pasa facelo, é que, pero- que ás veces entramos nunha obsesión de cando prosperas, entras na obsesión de que, claro, queres que o nivel de sempre sexa o teu nivel actual sempre. E iso non é Pero así. é que dá E hai igual, que mirar además as cousas é co prisma efímero. que é. Sí. E eu tamén, porque tamén cando entras nunha profesionalización e nunha obsesión profesional, claro, nada é suficiente, nada non sei que, sempre é así, nada é suficiente, nada é non sei que, nada está suficientemente tal. E igual, molelle máis a xente a canción que gravaches hai 5 anos daquela maneira, con aqueles recursos, porque atopan aí algo e conectan con esa canción e fanlle menos caso igual a que non teña tanta calidad que a túa obsesión actual pola máxima calidad con algo que igual non lles está chegando tanto. É así e ostra, estamos un pouco neso, Pero eu creo que aí é sabes? como unha loita entre a autoexixencia, a inmediateza que falábamos Sí. antes, e despois que, se te das conta, ca música moitas cousas volven. É dicir, a mí molaba menos o momento, ella baila sola, sigue soando Ostra. na radio. A mí encantábame Stop ao principio. Ou, eu que sei, 20 de abril de La Oreja de Van Gogh. Sí. Esa canción sigue se poñendo os 20 de abril nas redes sociais. Sigue E chegando. sigue chegando a outras Mm. xeracións. No, Dani Martín non está volvendo a cantar ahora cancións de cando era del canto de loco. Quero decir que se algo pode chegarlle a outra xeración. Se ti nese Claro. momento fas con convicción xa está. Logo sí que claro está a autoexixencia de cada quen. Eu se un día non teño unha idea e considero que teño que subir un vídeo porque levo 3 días sin subir un vídeo que ao mellor ninguén está na súa casa esperando a que eu suba nada. Claro. Porque ao mellor que para min 3 días de vacío creativo son unha eternidade, pois porque estou nunha mudanza ou porque estou cun cambio vital ou porque estou con outra movida, pareceme unha eternidade, ao mellor a xente non vota para nada de menos o vídeo, prefiere que teña unha boa idea que a solte, pero eu estou na
miña casa en plan, Dios mío, non subín nada, que algo teño que decir. Esta xente... Pero somos nós con nós mesmos. É unha vez máis a voz da cabeza. E iso, claro, eso ao final, mira, eu creo que máis importante que corrixilo é primeiro darnos conta, porque se non te das conta estás tendo aí unha tortura que non sabes que é o que te está torturando, pero cando identificas, pois dis, ostra, teño que facer algo con isto, porque non está sendo... Eu lembro, non sei ti se tiveches algunha vez algún bloqueo creativo, pero eu aí atrás, pois precisamente, que casualidade, coincide que estás ter unha encarga de querer chorar, de que fago, sabes? Claro, coincide que estás no pozo con que tes bloqueo creativo. Cando algo non vai ben, influye en todo. Eu era como rollo de... É que eu preocupábame, era como unha espiral de preocupación, porque eu dicía que raro eu estar tan así, non ter creatividade ningunha, non ter ganas de facer nada, non sei que. A mí eso pásame cas cifras. O maior enemigo da creatividade, no noso caso, son as cifras. Eu antes levantábame pola mañá e miraba as estadísticas das dúas plataformas almorzando. Digo, para que? Como se foras a que mira a audiencia na teu Vigar, sabes? Cual, a ver estes programas, esa é outra, que é un medio público, porque estamos tan preocupados por as audiencias. Bueno, da igual, o importante sería a mensaxe. Pero caso, entraba en Instagram, se non aumentei 100 seguidores, fracaso, que xa partía o día da merda máis absoluta. En xuño aproveitei... Deixache o día gris, tía. É que aí xa non vas poder crear nada, porque a miña obsesión xa vai ser de que non estou facendo ben, ou acabouse o meu momento, ou como isto vai ben... Reláxate, disfruta. Pero ponte a facer outra cousa, entretente noutra cousa, e virá solo. Desgraciadamente imos ter que ir rematando. Levamos un montón de tempo. Levamos un mogollón de tempo, é por eso. Máis que nada porque senón sí que se vai facer real o das 5 da tarde. Logo farás corte e confección. Bueno, miraremos, a ver. Bueno, quen escoite isto dirá la censura. Pero bueno, sí que houve un podcast no que tiven que recortar porque eu estaba obsesionada con non pasarme da hora. Ahora xo sei non recortaba nada. Pero nada, era só por dicirche que nada, que si de cara a despedirnos e así queres comentar algo ou hai algo que consideres que quedara no tinteiro. Non sei, porque tampouco traía, ves, ese é o meu modus operandi na vida en xeral, tampouco traía ninguna expectativa, no sentido de non traía nada pensado. Que me sigan nas redes sociais, ainda non o fan, por favor, @Leti da Taberna. Está guai que ti, o sea, está guai que ti que tes moita audiencia veñas a promocionarte a min que non teño audiencia ninguna. Ti tes que ter audiencia tamén, porque habrá xente que te escoita a ti que non me escoita a min, e viceversa. E viceversa. E nada, que me sigan nas redes sociais, que estou empezando a facer monólogos que disfruto un montón, que espero que me saian moitísimos máis, o sea que, por favor, concellos, productoras, organismos, xente que me queira contratar para os seus locais ou para os seus auditorios ou casas da cultura. Teño un espectáculo de 1 hora e cuarto que se chama Enredada e que nos fai ver o mundo das redes sociais e como nos comportamos cos móviles desde fora, e creo que tamén pode resultar interesante. Leti da Taberna, bebo hoxe a Canto Conto para facer o gelipollas e falar de pum, Enredada. Cantos cartos tes no banco? 0. Canto sexo tuveche no último menos do que quixera. Bueno, pois eso xa é algo. Menos é nada. Bueno, pois nada, ímonos despedir. Isto daba pa outros 4 episodios máis, así que ahora que sabedes que, bueno, sempre podedes interactuar, así que se queredes máis, pedídeo e se os dará. Escribida carta a reinas. Sí. Nada, unha aperta grande e moitas grazas por escoitarnos. Ata o próximo episodio. Chao, chao. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez.